Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos unha vez máis aquí a YouTube, benvidos a un novo programa de O Radar. Vamos ir xa cara a nosa convidada. Non estades vendo agora mismo, porque, joder, é que me estaba dando conta, como xa dixen en algún vídeo anterior, que o de empezar os vídeos cos convidados xa é como, buah, joder, falles unha presentación ou fai de outra forma que, aínda que se sepa quen é, porque está no título, que dicir, non é sorpresa, non é, ai, que vai vir, non. Xa se coñece quen vai ser, pois polo menos unha presentación un pouco de que así máis profesional. Vamos a ser sinceros antes de que a vexades en pantalla, hai que dicir unha cousa, porque esta vai ser a segunda vez que fagamos conversa, porque fixemos unha primeira conversa con un montón de problemas técnicos de 50.000 cortes e 50.000 movidas que para editalo era un puto caos para que quedase en condicións e demais, e pasaron entre medias cousas que obligaban realmente a volver a facer unha conversa, porque é unha persona que daquelas, bueno, era cantante, sigue sendo cantante, comezando a súa carreira, empezando os seus pinitos, sacando temiñas, preparando cousas, pero é que agora vamos a falar con toda unha finalista dos premios Martín Codax da música galega. O cal, claro, é como, joder, pois ahora sí, sabes? Porque ahora me subo ao carro. O sea, ahora me subo ao carro e quero ter unha conversa con unha finalista. Porque, xente, xedes ver en pantalla a Ash Diz. Como estamos? Que tal? Moi ben, boas, que tal? Encantada de estar aquí, Bueno, unha vez máis. Ash e compañía. Que vexo que hai alguén aí tamén querendo. Púxose aquí. Sofi, oli. Eu non sei que ten, joder, esta canle porque Atraen os atraen gatos. os gatos, o sea, é increíble, todos os gatos aparecen porque como pasou agora contigo, estábamos falando tal, e foi ir a empezar e aparece aí, se pon aí, Tal cual, tal bueno, cual, tal cual. Chupacámaras, encantoulle o directo, no, a mí o diferido. paréceme perfecto, o sea, como digo sempre, de feito, se quere ser ela a protagonista, ti te vas para un lado e falo con ela e xa está, o sea, é o que hai. Sí, por favor. Falo moito con ela. A ver, joder, é que quen non fala cun gato, cun canciño? Eu Realmente. sempre pregunto: "Ti tes mascotas?" Teño un gato que non vive comigo, que viviu cando eu vivía cos meus pais, está na casa dos meus pais, que se chama Luigi, e dende que me funda a casa non me quere, entendo, enfadouse, e prácticamente escapa de min, pero eu vou detrás del, o sea, é o que hai. E teño un canciño dun amigo meu, que non é meu, pero que cada vez que vou á súa casa ou me ve, ponse loco, entón eu pa min digo que é o meu que é o meu cadelo, que estamos separados e o ten el en custodia, pero cada vez que me ve como se fose seu pai, porque se volve Ai, loquísimo. adoro. Eu pregúntolle á xente normalmente se ten, na túa cabeza tes a voz que ten a túa mascota? Sí, Vale. sí. Grazas. Non sei se é normal ou non, pero sí, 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 eu teño unha Vale, voz. o mesmo digo, o mesmo digo. Que conste que eu empecé a preguntar pensando que era, a única tola que lle pasaba, pero todo o mundo me contesta que sí, unha cousa que me gusta moito escoitar. De feito, non sei se che pasa, eu cando falo con el, ou sobre todo cando falaba cando vivíamos xuntos, a súa mirada, a súa forma de mover a cabeza ou de mi de estar hacia min, para min xa era unha forma de que me estaba respondendo ou o que estaba entendendo. O sea, até ese punto eu, eh. No, sí, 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 sí. Sí, pero aparte eu me imagino, rollo, buah, si esta tía estivera nunha sitcom, que voz tería? Sabes? Se fose o como gato de Sabrina ou así. É que, hostia, Sabrina, cosas de brujas. Que se Sí, que ademais, esta non, pero a miña outra gata chamase Salem, un bastante que serión, por eh. isto. Que serión, que pouco valorada me parece que está para a maravilla que era, eh. Moi chula. A min encántame o personaxe de Salem, ademais, que despois no reboot de Netflix como que xa non fala Salem, entón É que perdese un pouco aí a é persoa. que era unha maravilla, eh. Era unha maravilla. O sea, xa non se fan é que non Ah. se fan series como antes, é increíble. Xa non se fan, Intentamos, xa non se fan. intentamos. No, as cousas se adaptan aos tempos tamén, pero Bueno, a xente igual que non me coñece ahora dirá: "Joder, pero que están falando aquí?". Mira, xente, aquí seguramente, falemos máis de animales, de series, e de cousas random que incluso de por música, favor. vale? O sea, isto é así, porque non hai guión, basicamente. Bueno, teño aquí 4 cousas apuntadas, pero non hai un guión como tal, co cal, pois mira, apaixóname os gatos.
Que queres que vos diga? Sí. De feito, é que supoño que ti tamén, non? Como a min, Literal. eu son un defensor absoluto de que os gatos son unha compañía absoluta cando se dice que os gatos son ariscos. Los cojones, mi gato cando vivía en unha casa era, tiña unha corda, tiráballe a corda, iba pola corda, traíame, deixaba nos pés, facía cousas de can, sempre enriba miña, Total. sempre tal. As miñas xogan moito, gustañes as compresas ou os paquetes de panos do nariz ou así, as cousas que fan que ten como plastiquito. Lles flipa, e xogan como cans tal tamén con esas cousas. E eu tamén pensaba, eu antes era desta mítica pregunta de eres máis de cans ou de gatos? Eu dicía cans ata que tiven estas gatas e aprendín un montón bueno, aprendín, non, a base de convivir con gatos. Creo que o tema de que son ariscos eu mudei na miña cabeza que son como lles tratas ti bastante. E se ti Mm. mantes a distancia ou non confías nel ou estás el eles como que responden bastante do mesmo xeito. Polo menos, bueno, non sei, as miñas son moi de e si estás cariñoso e tal, enseguida elas tamén. Bueno, Home, así que é o que dicía eu co meu, o sea, eu cando estaba ali na casa, sempre pegadísimos, sempre tal. Marchei da casa e eu xuro, o sea, que el sabe perfectamente que eu marchei, que non vivo ali, que non estou, porque como o pai sigue sendo cariñoso, que a miña nai sigue sendo cariñoso, sigue estando con eles, sigue xogando con eles, e comigo é como que se enfadou, dixo: "Si, home, te vas de casa, me abandonas, que estaba sempre contigo, e agora queres que che faga caso?". No. De feito, sí, el estivo un tempo fora, porque o gato marchou fora con meu irmán fai moitísimos anos, que xa ten 15 anos. Sí, 15 anos. Xa é maiorciño. ai, ai, E estivo un que tempo ben. fora da casa, que estivo con meu irmán, e ali estaba prácticamente solo todo o tempo. E cando volveu para a nosa casa, durante os primeiros meses, non quería a nadie. Ata que pouco a pouco o fomos volvendo a darlle cariño, a acercarnos a él, e empezou a Oh, querernos. Bueno, ata o punto que non quería a nadie, que o levamos, coincidiu que volveu e había que leválo ao veterinario para poñerlle unhas vacunas e tal, e mordeume no dedo, clavoume no dedo gordo, clavoume os dientes e estiven, creo que casi un mes que non podía mover o dedo ostras, porque ostras. non me chegou a atravesar de todo, pero clavou de clavar ben que Sí, a conciencia. sí, sí, sí. Bof, Non o volvo a carai. facer, o sea que Medo abandono igual, sí, pero podes, no. algo así foi. Bueno, vamos a falar un poquillo de música, vamos a falar un poquinho de ti, Sí, nos quitamos si esos 4 puntos de enriba rápido. e despois volvemos al gato. No, porque hai o único punto que me apetece falar e que me apetece destacar e que quero que sexa o principio, por se a xente di: "Buah, vaya mierda de Oh, conversa, non aguanto media hora". Quero que sexa agora e vamos a comezar polo final. Vamos a comezar polo oh, final, guai. vamos a comezar por o que dicía antes, por esa nominación, esa finalista que fuches aos premios Martin Kodax junto con C. Mirazo e a miña queridísima Hiden, dous talentos incribles, porque, o sea, finalista, o sea, Xa, sí, que non o é moi esperaba para forte, nada, a verdad. é moi forte. Fíxome moitísima ilusión e, sobre todo, creo que me axudou bastante a bueno, non sei, co tema do igual algo do impostor, cousas que, bueno, non sei, cousas que me pasaban que ti sabes. Sí. E, e sí, ver que, sentir un pouco unha tomadura en serio do tema do que eu fago, tal, eso está moi ben. É que pa que a xente entenda, non? Porque, primeiramente, a xente pode ver todos os proxectos inscritos, que había na túa categoría de música urbana, non eran precisamente 5 proxectos, que dicir, non eran 10 proxectos, había moitos proxectos inscritos, non hai que sexas finalista porque só había 4 proxectos, entón é máis fácil, non, había moitos proxectos, había proxectos cun percorrido, xa curioso no mundo da música, cousas coñecidas, cousas que xa están presentes en moitos eventos, en festivales, en certas cousas, e a elección dos finalistas foi por parte dun xurado. O sea, xente da música, xente do mundo da música, xente que controla, xente que tiña, que estiveron explicando, unha táboa con moitos aspectos para puntuar, que eso Pois mira.
Eu iso non o sabía. Sí, pois parece que había como unha táboa de Tiñan puntuar, rúbrica. pois, a voz, a estética, non sei que, a reproducción, bueno, un montón de cousas para poder evaluar en condición, non simplemente de escoito a túa música e valoro, senón Gústame máis ou menos, tal. de varias Entendo, cousas para entendo. facer unha media. Entón, joder, ten moito valor esa nominación, eh? Que heavy. Pois, guau, guau, sí. Como foi cando Foi unha experiencia, a verdade. como foi Como que? cando te comunican? Que ese momento no que te avisan de que eres, finalista, como recibiches esa noticia? Pois peguei un grito, a verdade. Creo que se chamaba non quero cagala. Creo que se chamaba Laura, de Músicas ao Vivo. Em, eh, Comunícanme, iso, chámanme, dime de onde me chaman, que porque o meu proxecto finalista, dime que por agora é confidencial e isto, eu pego un grito, a verdade. No, home, eh, no te jode, e o a sea, ver, dixen grazas moitas veces, e nada, deu unha información que me tiña que dar, volvín dicir grazas moitas veces. Eh, a verdade, moi ben, eles foron sempre moi agradables, creo que algunha xente tivo algún problemiña de comunicación, eu tiven algún correo que chegou a spam, cousas que non teñen que ver con el seguro, e todo super agradable e super cercano, a verdade. home, e non pensaches, a ver, imagino que non porque, bueno, non se te pasan moitas esas cousas por la cabeza, pero de algún tipo de broma ou que era irreal ese momento da chamada e dicir: "No, isto non está pasando, o sea, isto hai alguén que me está puteando", ou non che pasou eso pola mente? Pois, a ver, realmente non, pero porque xa tiña eu, a ver, normalmente ese día creo que non vera o móvil ata o mediodía. Tiña unha mensaxe por Instagram de si o número estaba ben, porque me estaban intentando contactar de non sei onde. Bueno, desastres. Desastres Eh, persoais. Entón xa foi como, sí, vale, non, este é o meu número. E antes de que eu estaba xa bastante un pouco nerviosa. E ao segundo xa me chamou a persoa sin contestarme a mensaxe de Instagram nin nada. E me dixo todo eso. E todo perfecto. Entón foi como moi real nese momento. Pero podía ser perfectamente. Podía ser perfectamente. claro, é que, joder, eu imagínome, claro, eu nunca fui nominado a ningunha cousa, entón, pero imagínome que, sobre todo tendo ese problema, non, dese síndrome do impostor, de dubidar, de que, joder, pois non estás segura do que estás a facer, claro, de repente te nominan a uns premios e que, joder, son uns premios de categoría, uns premios moi importantes, uns premios, como dicía, otorgados polos músicos, neste caso entrado público, pero a nominación un xurado profesional e dicir, ostras, como me van nominar a min? Como vou estar entre esos? Sí, locura. Tal cual, locura. Ademais, eu bromeaba con compañeiros que tiven a sorte de poder convidalos despois á gala, cando estábamos facendo videoclips ou cousas así, bromeábamos de: "Va, o ano que ven, nos Codas", ou en non sei que tal, e foi unha satisfacción moi grande poder dicirlles: "Imos, imos aló". Ademais, compartindo cartel, como quen di, non? Compartindo, bueno, con moitas nominados en outras categorías moi top, pero con xente, por exemplo, como Mirazo, con Hidden, que vos vi aí nas fotiños, nos vídeos aí da festa de nominados aí, facendo xestiños aí e tal. Moi guai, non? Para min foi unha ilusión moi grande. De feito, non normalmente adoito disimular isto máis, creo, cando me toca coñecer bueno, a alguén que escoito, que creo que está presente, que me inspirou, que pois sí, que está aí para min.
O adoito disimular máis, pero con el foi bastante fun bastante directa de encántame o que fas, non me esperaba para nada estar aquí e estar contigo para min é bastante guau, non sei, e el, a verdade, bueno, xa o coñeces, é un crack. É unha é unha maravilla, teño ganas de volver a repetir conversa con el, a verdad, porque, estivo moi guai cando falamos e joder, mola, non, ver, 3 proxectos, neste caso, moi novos, aínda que o Mirazo, pois, xa leva un percorrido, non, pero proxectos novos no sentido de non tan recoñecidos, de, joder, que nivel hai agora mismo e como está o mundo da música urbana, aquí en Galicia para que os que chegades últimos estades aí nominados, o sea, que como pisando forte que estades chegando. Supoño. Intentamos, intentamos. Pero foi unha honra, foi unha honra moi grande. De feito, iso, había máis xente noutras categorías, incluso xente que me sorprendeu que se quedara fora na nosa categoría. Eso tamén vai aí en outras ou na hora do premio, por lo que dis ti, por percorrido, porque esperas que, non sei, que se recoñezan. Non sei que eso, non saber que criterios teñen e isto foi unha cousa, pero vaya, entre esas sorpresas que eu tiven estaba eu, honestamente. E que Creo moito no meu proxecto, aínda que non o pareza, vale, pero que tal a pero sí, experiencia foi unha de, sorpresa. tanto a festa de nominados porque claro, para ti tivo que ser sorpresa tamén chegar á festa de nominados e encontrarte con toda a xente que había ali, cos nominados de cada categoría, ir descubrindo tamén ao momento o que foi. Como foi tamén? Totalmente, para min foi unha o sea, foi descubrir como, cando apostas, non sei, un partido, fas un ranking de Eurovisión, o que sexa, pois para min foi entrar e descubrir así tal cual. E foi moi emocionante iso. Sei que outra xente, por exemplo, cando falei con Mirazo e tal, como Hiden e el comparten discográfica ou sello, Sí, xa sabían que estaba o outro, entón só lles quedaba saber esa a terceira terceira persoa. a terceira persoa que Efectivamente. Pero eu ia completamente a cegas, ademais eu non comparto discográfica con ninguén, se quere que non por teño. ahora, se queren, se pode negociar, non? Bueno, sí, tamén, efectivamente, sí, sí, sí. O sea, xente, a ver, estamos falando cunha Unha finalista. xestión, por favor, que non me gustan os números. Estamos falando cunha finalista. Eu de vos aproveitaría agora, porque cando o este petando e xa sexa pelexa entre 50.000 sellos, despois dices: "Joder, como me molaría tela no noso sello, non pode ser". Hai que aproveitar xa, hai que aproveitar. Eso, por favor, lévenme números e emails que se me atragantan. E E a gala, a experiencia da gala, máis alá de cousas de pinchos, organización, podíades dar un pouquiño ao final. Eu non fun, pero sei o que pasou. Un pouquiño de comer esta xente que vai ali a Pontevedra, pero, con cariño, con cariño, pero un pouquiño de pinchos Sí, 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 no sí. viene Se vive mal, y se aprende. no viene mal. Todo eso. Que tal a experiencia de estar ali na gala, non como invitada, que podes ir, podes invitar, senón como finalista e ver todo aquilo, e como foi? Porque, claro, estamos falando de que non te esperabas a nominación, como foron esos minutos nos que de repente sale, non me lembro quen deu o premio da túa categoría, quen o leu, O segundo nome non o lembro, sí que está nunha orquesta. foi a da País de Noia era. Sí, sí, Era sí, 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 era sí, da sí, País de sí, Noia, sí. efectivamente, Sí, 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 sí. sí, non me lembraba, sí, sí, era da París. Sí, Que sí. os proxectos nominados son sale o vídeo cas tres, cos tres nominados, e ese segundo de e o gañador que pasou pola túa mente neses segundos? Estabas convencida de que non ibas a gañar ou tiñas os nervios de pode pasar? Pois realmente estiven completamente convencida de que non ia gañar todo o rato. Nese momento foi como: "Ui, E si sí? ese ese sí", pero durou bastante pouco, así que xa volvín no meu estado natural
E no, de feito, despois a miña familia e tal, a miña nai incluso lle deu así un pouco de baixona e tal. Eu estaba completamente tranquila. De feito, ata os meus amigos me preguntaron: "Estás moi chill, estás demasiado chill". E eu: Es que isto é maravilloso, xa está". Pues non sei, xa eu non esperaba iso, non foi como ninguna decepción para min, a Home, verdade. é que, joder, eu non sei Pero este ano, pero eu sei de outros anos que había xente que non gañaba e lle jodía e lle incluso se molestaba, non? De, "Buah, non gañamos", mm, e había certo cabreo. E eu, sinceramente, home, igual se eu para o ano estou nominado, se me presento, estou nominado e non gaño, igual digo: "Joder, vaya mierda, non sei que", e no momento me podo cabrear. sí, eu algo de pique vin, pero eu non digo non porque non sexa eu unha persoa, o sea, igual o que dis ti, igual noutro ano estou, tamén me presento, estou noutro mindset e non gaño e tamén me pico, pero eu honestamente, pois pasoume isto Claro, neste ano, é que é un pouco tontería, non? Porque me refiro, ao final o premio en sí non vai a cambiar nada. Pode provocar que alguén se poida fijar máis porque, bueno, pois, algunha o que te persona, saia igual un algún ciclista, un sello ou algún festival que diga: "Boa, gañou", pois igual me fijo máis, pero realmente se nos poñemos a analizar os gañadores de todas as categorías dende a primeira edición ata esta 11ª, eu creo que poucos viron aumentada a súa presencia en festivales ou a súa número de escoitas, de nada máis gañar, que non influíu realmente, como para que a túa carreira vaia a cambiar, me refiro, non gañas, bueno, pois mm. mira, estiveches, joder, hai que pensar que estás finalista por riba de xente que se quedou fora, e para min iso xa é un premio da hostia. Sí, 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 totalmente, totalmente. É que só de pensalo, quédome en branco e só penso: "Guau". De feito, pasoume tamén un pouco, eu non levara nada preparado, absolutamente nada, e creo que foi Guadi que, de segunda, non sei se de segunda ou terceira, subiu a recoller premio, e o primeiro que dixo foi algo así como, a primeira vez que recibín este premio non tiña nada preparado, quedei moi mal, e agora saco a chuleta. E eu non me puxen a escribir nin nada, pero empecé na miña cabeza: "Okey, se subo, que digo?", porque non pensei nada. Claro, porque, hostia, ese momento ten que ser jodido, porque, claro, de repente Sí, de gañas. feito foi o primeiro que pensei cando pronunciaron o nome de Hidden, en plan: "Okey, xa está". En plan, igual nese momento de Easy estaba igual como repetindo: "Okey, si subo, teño que lembrarme mencionar a esta persoa ou a esta outra ou non sei que". E de repente foi como Hidden e foi como: "Ah, vale". Xa non xa non hai que subir a nada. Claro, é que falábamos agora de cabrearse por non gañar, pero tú imagínate subir, gañas e empezas, a Berto, ao Pepito, a non sei que, a miña nai, e te olvidas dunha persona do teu mellor amigo, da tua mellor amiga, por exemplo, non dis o seu nome, e igual esa persona despois di: "Joder, pois non son tan importante na súa vida que non me agradeceu", ou que te axudou nun videoclip ou te axudou en algo e ti non dis nada, Claro, sobre todo xente e do traballo. hostia, Sí. eso ten que ser jodido, eh. Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Berto para min foi unha desas sorpresas que porque estábamos nominados á mesma categoría e esperaba que de feito foi a miña primeira a única persoa que medio porque non somos compañeiros de discográfica, pero somos compañeiros moi compañeiros. E eu esperaba, igual estou un pouco ilegal, pero eu esperaba aí, estando eu dixen: "Si estou eu, ten que estar el, por collós". Comentáralle uns días antes, algo así como, bueno, vémonos o mércores, tal, e non sabía do que lle estaba falando. E, Eche e aí. foi unha sorpresa moi grande. Tamén está detrás de moitos proxectos que estaban... Sí, a ver, el eh, co gañar en parte, por exemplo, con Mondra, que aparte Mondra deulle recoñecemento ao subir e tal. Home, non gañou como tal, pero é parte do do sí, de do feito, éxito. sí. Sí, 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 sí. Sí, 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 completamente. Ademais, estando na categoría electrónica, carai, que Bueno, bueno. bueno, vamos a desexar Non que problema, o próximo ano dímelo. se poida repetir nominación e aí poida vir, e se non, pois que vayan vindo cousiñas e a ver o que pasa. Mira, non me vamos sobre outra cousa, xente, volvemos a deixar a música propia de Ash e a súa carreira a un lado,
Dicías agora unha cousa da cal te quero preguntar, porque ti ora falabas de, ou dixeches Eurovisión. Dicías facer unha Uf, lista de Eurovisión. Entón, quero preguntarche por Eurovisión. que me Eh, custou, dixen así un pouco coa boca pequena, pero Porque eu vouche ser sincero, eu non vin Mm, nada das semifinales, por incompatibilidade horaria, non vin nada da ajá, final por incompatibilidade horaria e por toda a polémica, por como foi a semana en canto á expulsión de Países Baixos, en canto ao tema ajá. Israel, o comportamento dos de Israel e demais, cabreime tanto e pareceume tan merda todo que eu non vin nada, nada, o sea, non Que vin ben feito. ningunha actuación, máis, bueno, sí, a de España porque en Twitter non me paraba de salir, Mm. vin un cachiño da de Grecia, algún clip suelto porque me salía en Twitter e non me quedaba máis remedio como quen di de velo. Pero non me apeteceu verme nada. Quedei Que asqueado ben feito. nesta edición ao final. Bueno, sí, tamén por dar un pouco de contexto que igual non se sabe, eu estaba aquí o ano pasado en seccións eurovisivas e de feito foi a miña primeira intervención na Canle, non tanto para falar da miña movida, senón para falar da movida de outros. Certo, eh? eh, sí. Em, eh, tiven unha etapa aí atrás que empezou coa edición pospandemia, de gustarme moito Eurovisión, pero quedei absolutamente, ou sexa, o deste ano foi unha absoluta tomadura de pelo en tantos sentidos, sin meadera, e falsedad impresionante en tantos sentidos que non. Pasoume un pouco igual, de feito eu, ao revés, sabía que non ia ver a final por incompatibilidade horaria, entón un par de días antes bueno, e a primeira semi tampouco puiden ver. Un par de días antes metinme as dúas, así un pouco saltándome cachos e tal, e de feito xa o estaba facendo por link que vine atopei un fío de Twitter como de como ver Eurovisión pirata, e metime aí porque sabía, se o ves por televisión non hai problema, porque se non eres usuario de Cantar Media non recollen a túa audiencia, pero se o ves por RTV Play pode que sí. Sí. Entón dixen, ni por el huevo. E busquei ese fío en Twitter, o vin aí as dúas, e que aínda non estaba expulsado Países Baixos. Mm. E despois saíron, quero dicir, xa estaba a cousa bastante terrible. Pero como se desenvolveron as cousas ali in situ, xa foi unha cousa de, mira, non. É que eu, E xa me desentendí de todo, deume todo bastante igual, tristemente, porque era un formato mm, realmente que a min enganchoume por moitas bandas, e aínda non sei que Eurovisión, sudarame o huevo, non sei se me sudará o huevo o ano que ven, por exemplo, se as hai, pois non sei, o Estilaul, ou o Festival da Cansao, ou cousas polo que realmente me gustaba tamén o festival, que era por coñecer outros artistas que igual se nos mos poñen nesta lista non vou dar con eles, e a sudar da EBU e de Eurovisión e de todo. é que eu falara con Héctor, con Rote de Lontreira, Mm. dixéralle que me apetecía, como eu agora, gran parte do contido é todo grabado, eu estou subindo a YouTube, que Twitch é unha vez a semana ocasionalmente e daquela maneira, falara con el de, joder, temos que para poñernos en contacto contigo e quedar algún día e facer un par de vídeos como de previas e demais, pois como que fixáramos na anterior tempada. Mm. E co conto de Israel, con como se foron desarrollando as cousas, a comunicación e demais, empecé a dicir, vale, podemos non falar de Israel, está claro, porque se facíamos algo non Mm. iba a comentar nada, non iba Sí, a de feito, o ensinar. ano pasado xa facíamos así, Sí, creo lembrar, non. xa Sí. pasábamos por alto. Este ano podíamos facer o mismo e ao mesmo tempo lo que decías ti un pouco de, vale, é que da igual porque sigue estando aí. Este ano moito peor que o ano pasado, xa o ano pasado tiña narices que estivese, este ano co conto de como están masacrando Palestina, por certo, xente, o sea, que quede claro, Palestina libre. O sea, isto Efectivamente, Palestina libre, é por o máis favor. importante do tema. Pero co conto este, que me parece moito máis grave que
que estén aí presentes cando a Rusia polo mismo se lle sacou fora. Eu dicía, vale, si facemos vídeos, creamos contido sobre eso, en a que estemos ocultando o tema, ou aínda que nos poñemos a denunciar o tema, seguimos dándolle publicidade, a pouca que dou eu, Efectivamente. pero daríamos publicidade a quen está permitindo eso. Eu dicía, quero Efectivamente. facelo porque quería e me motivaba poder facer servicios con vos porque me pasaba en grande, pero dicía, Sí, no, eu tamén, na verdade, sí, dicía, sí. no, non, non me niego. E ao final quedou aí, feito que coincidí con Héctor en Vilalba, no FIF, e Que ben. comentoume de, pero non fai os vídeos que hai, dixen, non, non, eso, facemos máis adiante outros vídeos falando de cousas, o que Sí, sexa, sí, sí, sí. Vemos pero outras actuacións. pero Temos eso que no, pero eso no, que sexa sobre esta buscar outro Eurovisión, no. colectivo ou algo. Porque é vergonzoso, o sea, é triste, realmente. E como a ti como a min, hai moita xente que quedou asqueada este ano, eh. Sí, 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 sí. Cargaronse o formato, non sei como se verán para a verdade nin sequera vin ningún tipo de dato de audiencia ni nada desto, pero non sei como Pois tuvo como moi se boa quedarán para o ano que ven. tuvo moi boa audiencia, Sí? sí. Bueno. Tuvo moi boa audiencia. Incluso o peor, que a min o que me parece máis denunciable, máis penoso, non é tanto a audiencia en sí, porque, bueno, pois, vale, ti ves Eurovisión, quitas esa actuación como fixo moita xente, venga, Mm. esa dualidade moral que pode existir de, vale, non quero que tal, pero quero ver porque me entretén. Vale, perfecto. O gran problema foi, que non sei se viches algo, da cantidade de países que lle deron o voto do público 12 puntos a Israel e 10 puntos a Ucrania. Moitos países. Moitos países. Entre eles, bueno, España non sei se foron Eh, os 12, pero foron uns cuantos países. ok, pois non entendo, o sea, Eso é, aquí eso é hai peor un que ver claro Eurovisión. problema de non sei que non está facendo mal, se os medios de comunicación, se Home, ti mira o punto que aquí había xente que compartía en Twitter capturas de dar os 20 votos máximos que se podía dar por número de teléfono, poñendo os gastos de SMS de 20 SMS a Israel, de din os 20 votos, eran 20 votos máximo, e pum, aí van os cartos. eu que incluso xa me ia poñer rollo conspiranoico de, bueno, Israel ten tecnoloxía moi punta. Sí, deses rumores tamén hai, de que hubo Non, moitas non. Sims compradas e tal, pero hai Eh, moita xente votou porque quixo, e iso é o que... guau, guau, guau. Sí, bueno, de feito, tamén me sorprendera no seu momento cando gañou Israel, polo que se celebrou ao ano seguinte o festival, en Israel foi polo voto do público, porque polo voto do xurado gañaba, creo que Austria Mm, naquel ano, César Samson, que era a que me gustaba, que esa. era unha maravilla. Que Sí, vozarrón e tiña. polo voto do público, a vitoria foi para Israel e, polo tanto, o festival foi para Israel tamén, que despois foi como o primeiro ano que houbo máis ruido mediático de estar dándolle cartos ou contribuindo cun Estado xenocida, porque Israel xa leva facendo isto bastante tempo, que pasa que agora o estamos vendo todos os días e está sendo bastante peor agora, pero bueno, isto xa levan Si non é, facendo non, non, así non igual é un que pouco de máis repente laico. porque pode parecer moita xente, lle pode parecer que de repente Israel está facendo isto agora, o facía a menos escala, pero sempre existiu. Sempre existiu esto, o Sí, sí, sea, sí. non é que fose agora de repente dun ano para outro. Ou tamén creo que con menos axuda, porque o problema tamén é que agora, bueno, o tema das axudas internacionais para facelo, e o preocupante que pode ser que a Unión Europea pois lle axude para eso, ou cousas así, pero e tamén o que máis me preocupaba, o que máis me preocupaba e o que máis me reventaba e polo que creo que xa dixen basta, foi polos intentos tan desesperados por ocultar esa opinión pública, Mm. incluso dentro do festival. Cando hai abucheos, Tapalos con... poñemos un tiramos unha pista de É aplausos. que É que neso, o sea, aí parecía Eurovisión, parecía o luar con playback de aplausos. Que, joder, vale, hai un playback de cantar,
Vale, no lugar, perfecto. Televisión que é difícil poñer todo en directo, vale, perfecto. Pero coño, nun festival de música, pos un playback de aplausos para que non se escoite o abucheo, eso xa me parece unha tomadura de pelo a niveles estratosféricos. E tamén eu aínda teño pendente saber que pasou exactamente con Holanda, porque vin só un vídeo do periodista e o que parecía era máis que o increpaba o periodista israelí a No, Holanda e non ao revés. o que foi E era un vídeo que estaba grabando o propio periodista, que te quero dicir. non foi eso o da polémica. O da polémica foi, o sea, polo que expulsaron, eso veño despois, o Ajá, expulsaron, recoñecido pola televisión por eles, o estaban grabando, unha persona do festival, el pediulle que por favor non o grabase, non sei en que momento, en que situación estaba, e eles ajá. din que, bueno, a persona é unha muller, e din que el, pois, a amenazou dicíndolle que se seguía grabando que lle iba a pegar. E solo por eso habría que ver despois se pasou algo máis ou non, pero solo pola amenaza os expulsaron. É gracioso que eso pase no sentido de os propios delegación de Israel meteuse con periodistas españoles, por exemplo, que amenazaron a periodistas españoles, fixeron vídeos burlándose da xente que abucheaba, e teñen moitas cousas que eles equiparando, se tomamos como real esa versión dada pola propia televisión de Países Baixos, equiparando é o mismo que o de Países Baixos amenazase a unha persona, a unha muller, con voute pegar como me sigas grabando, con todo o que fixo Israel durante as semanas do festival estando ali. E é como, volvemos ao mismo. Vale, expulsas a este home polo que fixo, tes aí o listón, vale, pois o listón aí. Pero todo o que pase nesa, Efectivamente. nesa semana, que este nese mismo listón, ten que ir todo o mundo fora. Eso é así. O sea, se pos o listón aí, todo o mundo fora. E xa está, e nadie pode enfadarse. Todo se rige pola mesma medida. Pero non o fixeron. E iso, hostia. A min cabreoume que ver que se estaba que me parecía que empezoume a parecer un instrumento de guerra o festival, Sí. porque a o discurso que levaban antes era como dunha especie de xogos olímpicos da música, que todos sabemos que os xogos olímpicos, cando se empezaron a facer, se paraban as guerras e se mandaban os povos para celebrar Mm. o deporte e todo isto, e cousas que antropoloxicamente poden estar moi ben. Entón, pareceme pode parecerme ben que digas que queres facer isto coa música, que imos deixar as guerras a un lado, para okey, votas a Rusia, votas a Rusia, okey, pero despois a xente te di: "Por favor, vota a Israel", e dis: "No, non imos votar a Israel porque Mm. isto é apolítico e non queremos, Ese é non o sei tema. que". Ese é o tema que sería criticable igual que quedase Israel, pero se pose ese listón, pois todo o mundo que Pa este min en unha guerra e está atacando, tes que votar, sexa Rusia, sexa Israel, sexa España, sexa Francia, sexa María Santísima, pero claro, sí, neste sí, caso, unha das empresas que máis cartos pon é Morganoid, Israel, israelí, sí. co cal, ao final non é que sexa político, ao final é que os cartos, como na vida máxima, mandan. Eso é así. Sí, pero é iso, é sentir que o están iso, como un instrumento de guerra, como, okey, imos intentar que a xente se poña deste bando e deste bando, o que ti dis de 12 puntos Israel, 10 puntos Ucrania. Sí, Vale, cousas pois vale, poño. curiosillas. Pero bueno, mira, vamos a volver a ti. O sea, Ah, un poquillo, guai. un poquillo de cal, un poquillo de arena, un poquillo aí de. Bueno, Va, o de un pouco cal e un pouco de arena sona mal, porque cal é a cal e cal é a arena. Falar de ti é a cal ou é a arena. Hostia, sí. Bueno, da igual, que a xente valore o que eu estou a dicir. Que digan, pois, a cal é as ou a cal é os temas que non son as. Vale, que quede aí no aire. Vamos a falar de ti como artista, porque claro, igual a xente, moitos te poderon coñecer co conto de ser finalista, ou te poden coñecer, pois, o último ano con esas cancións que sacaches con Berto, ou esas aparicións que facías con el en distintos escenarios onde saías a cantar
o cal tivo que ser unha auténtica pasada, pero vamos a falar dos primeiros momentos nos cales ti decides ou tes a idea ou pola túa mente pasa de buah, chámame o mundo da música, quero ter a miña carreira ou quero facer cousiñas ou quero estar nesto, quero probar suerte. Como foi ese momento no que, bueno, empezas a meter a cabeciña neste mundillo? Pois, honestamente, eu creo que sempre antes de saber que era o traballo, eu sabía que quería cantar todo o rato. Entón, partimos desa base. E de feito, creo que, eh, sempre que me preguntaban que quería ser de maior, alguna vez variaba, tiven tamén algunha época, igual de veterinaria ou bueno, alguna outra cousa, escritora, non sei, pero a miña resposta máis habitual era Hannah Montana, a secas. dende ben chiqui. Entón, a partir de aí, sempre, creo que sempre o intentei. Mm, é moi curioso porque é unha cousa que non adoito lembrar, vaya, pero agora que me preguntache cando empezache a pensar en non sei que, acabo de desbloquear un recordo de eu presentándome a My Camp Rock 2 de un concurso de Disney. Hostia. Ou algo así. Que creo que a My Camp Rock 1 non me podía presentar por idade, e presenteime a My Camp Rock 2, pero non me colleron nin nada. Pero acabo de ter como ese Buah, esa me, lembranza de estar me grabando acabas vídeo e todo. me acabas de desbloquear xa non solo o My Camp Rock onde ti te presentaches, senón Camp Rock toda esa fantasía, porque Hannah Montana pois a teño moi presente teño lembranzas de ver e disfrutar da serie, pero hostia, Camp Rock. Bo, Camp Rock cambiou a miña química cerebral, o sea. Buah, que ida de olla, como se me acaba de como que olvidara todo eso como acaba de volver á miña De cabeza. concursos de música e tal, sí. Non sei, despois xa deixando tamén pechando esa paréntese porque, bueno, en fin, presenteime, pero non me sen máis. Eu seguía cantando e seguía con miña vida. Empecei, creo, a pensar en que podía ser en serio. Eu tivera un dúo que se chamaba Kicking Roses, que empezamos en 2015, pero o primeiro concerto dimos en 2017. E nos separamos en 2019. De feito, a canción que teño sacada en inglés a sacara como nese dúo, pero bueno, despois nos separamos e quitamos como, bueno, en fin, cousas. Pero foi unha cousa para min, realmente. Foron os meus primeiros concertos, tamén un pouco a pensar en, igual non en traballo, como podo pensar máis últimamente, pero vaya, si en guau, igual xente fora de as miñas paredes da habitación poden escoitar o que eu fago. Porque estábamos no local de ensaio do concello, empezamos a dar concertos pois en míticos eventos, bueno, non sei, Carreira San Martiño aquí en Ourense, vaya, cousas moi chulas realmente como acto contra a violencia de xénero, despois cousas máis, creo que así as cousas máis tolas que me pasaron con ese dúo foi tocar en Roma, Como? fomos ata Roma, En e en Roma? Madrid, en Roma, por un concurso que organizaba Sony Music e Ableton Live, que de feito é o programa, o software que eu uso para dar os directos agora. E empecé a usar daquela. Hostia, qué maravilla. Ali acabamos. Esas cousas andan por YouTube, pero bueno, casi igual mellor non abrir ese baúl. No, no, Era un da rollo bastante igual. diferente, rollo nas dúas, cunha guitarra e tal. Ti non abras eso, pero eu xa en canto rematemos vou ir a buscalo. O sea, e non descarto que agora de repente haxe un corte, Meter verdad? algún por aí. Ahora de repente haxe un corte e aparezca o vídeo. Que rollo. Non o descarto. Xente, Sí. se non está o corte porque me dá vagancia de descargar o vídeo e poñelo aquí,
parade vos, ora, dalle o pause e na pestaña de arriba buscade o vídeo. Vale, se non o puxen eu, buscadeo, porque seguro que vai a merecer É a que pena. de feito tamén creo que foron os meus primeiros pinitos en gravar vídeo, en editar vídeo e todo isto, porque eu realmente tive na sorte, o sea, bueno, tive na sorte, eu como que cheguei a carreira, pues, como moitos de nos realmente que acabamos estudando estas cousas, que te interesa de antes e por eso estás aí, entón, pero eu cheguei a carreira xa sabendo controlar moitos dos programas que me estaban ensinando a usar porque tivera a necesidade de usalos xa con, pois con estas cousas. E sí, con Kicking Roses facía os meus primeiros vídeos que os facía que era nin equipo nin nada, o sea, xa era rollo de feito algún igual incluso gravamos co móvil, pero teño esta cámara, confía en min, xa está. Eh, eu imagino, non, que esas primeiras experiencias, esos porque eu supoño que a todos os que tedes algún grupo ou algún proxecto en solitario que se para e despois cambias por completo a túa filosofía e en vez de cantar isto cantas outra cousa, non? E das como carpetazo. Que esos primeiros proxectos, máis alá de que sexan exitosos ou non, máis alá de que te leven a tocar a Roma ou non te leven a tocar a ningún lado, máis alá de que acaben ben ou acaben a matarse entre a xente dos grupos, como pasa moitas veces, máis alá de todas estas cousas, eu imagino que o que sirve sobre todo é para dicir: hostia, pois esta ilusión que tiña eu pola música ou esta ilusión que tiña, a quero, a manteño, porque de verdade me mola e sobre todo para darse conta, supoño, de, vale, cantar non é solo cantar, senón hai que compoñer, hai que prepararse, hai que ensaiar, hai que ter material, hai que non sei que, e que non é simplemente cando ti ves que suben a un escenario, ai, mira que guai, sube un escenario, que maravilla, non, que hai moito máis traballo aí. Sí, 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 sí. Sí, e sobre todo para aprender, o que dis ti, para aprender e tamén para a verdade sí, eu dinme conta, sobre todo con ese proxecto, tivemos unha experiencia superchula, en Estudios Mans, tamén por un premio que ganamos e o premio era gravar uns temas ali. Tivemos 2 xornadas de estudio, eran non sei cantas horas eran en total, pero fixemos máis, creo, das que tiña o premio. Tamén porque o técnico era maravilloso e nos lo pasamos genial con él, pero de sentir por primeira vez a sensación de que chegábamos ali ás 9 da mañán, comíamos ali dentro de todo, saíamos ás 9 da noite porque tiñamos que sair, pero para min pasaran 10 minutos, igual. O sea, xa era era un gustazo eso. Pensar en despertarte con ganas de chegar ali, poñerte a facer o teu e de repente te din que tes que marchar pero non queres. Ou que hai que comer pero non te queres ir dali. Entón, vale, espera, vou á máquina, pero se me deixas comer aquí, prefiro comer aquí. Eh, dinme conta, sí, efectivamente, con ese proxecto, completamente. E xa dende aí sí que non houbo fixo pop, pero non houbo stop. Bueno, houbo stop cando efectivamente houbo stop cando nos divorciamos, que eu vivín como un divorcio. Total. E bueno, eu tamén nunca me atraeu moito a idea de ter un proxecto en solitario ou de ser o centro de atención ou estar só nun escenario. Mm. Nunca me gustou esa idea, a verdade. Entón, era a parte que máis me costaba, a verdade, pensar en que non quería facer isto sola, pero tampouco como é un pouco, sinto pola alegoría porque igual é terrible e non está ben comparar con isto, pero como cando se che morre unha mascota e dice que non quero outra mascota que non a miña mascota, pois era non quero outro grupo, eu, sabes? Tamén buscar xente agora que Sí, porque, movida, porque claro, ao final, eu doume conta de a diferencia de proxectos que, como pode ser de Rapans, 4 amigos, que se leva moi guai, que a forma de montar o grupo é moi espontánea, moi natural, non hai unha pretensión de vamos a facer isto por tal, senón que todo vai pouco a pouco pasando. A xente que, pois, joder, ti, por exemplo, estás ti con quen sexa e dis, buah, queremos un grupo, queremos buscar un batería, queremos buscar un guitarra,
porque ti cantas e tes un baixista e queres buscar batería e guitarra. Claro, pos un anuncio, Eso era un pouco o que quería evitar eu nese momento. porque a quen metes realmente? Porque claro, pode ser moi bo, o sea, ti podes encontrar un batería da hostia, pero despois, se con alguén coñecido pode acabar mal un grupo, con alguén que non coñeces, igual funciona de puta madre e te lepas moi ben con esa persona, pero, hostia, a quen metes? Como vai a ser o comezo? Que filosofía vai a ter? Eso ten que ser jodido tamén de poder gestionar. Eu a verdade necesito que haya amor, a verdade, simplemente. Home, para colaborar, rollo para un tema, pois non tamén vas un pouco con esa pretensión de que non coñeces a persoa e des facer unha cousa, tal, pode quedar aí, okey, mola, é unha experiencia, coñeces, pero si é como para formar unha banda, iso, empezar a pensar en dar concertos xuntos, estar varias horas de ensaio encerrados nun sitio xuntos. E que, a verdade eu teño a sorte que nunca estiven, creo, con xente que como así forzada, vaya. Sempre foi moi estou aquí porque me apetece estar con esta xente que dá casualidade que son uns cracks no que están facendo, pero eu busco máis unha compañía, comprensión, non sei. Sí, porque non sei, a ver, despois chegamos a un nivel de xente xa, da industria musical, de millóns de escoitas que, por exemplo, joder, eu creo que se nota moito nas colaboracións, por exemplo, colaboracións aquí en Galicia como poden ser, Rapas con Grande Amore, Fillas de Casandra con Galician Army ou cousas deste estilo, non? Que así para que a xente poda coñecer esas colaboracións, nótase que son colaboracións nas cales hai unha amizade, hai un aprecio, hai un cariño, máis allá que sexan temazos ou non, nótase que, pois, cando defenden en directo, hai outro rollo. Mm, Despois escoitas moitas colaboracións de xente, pois, eu que sei, Rosalía con non sei quen, ou Aitana con non sei canto, e sabes que son colaboracións que surgen porque a discográfica di, mierda, quero que este tío colabore con Aitana para que teña visibilidade, ou quero que tal, por non sei que, por millóns de escoitas, e notas que o tema está feito que cada un por separado, e non hai unha cohesión, e despois diste, é que non hai, notase que non hai química, que non foi grabado en persona, que non foi grabado dunha forma natural e se nota realmente. É mellor que mm. surja todo con E amor e imaxina cariño. eso nun grupo, Dios mío. Hostia, cuidado, que pode Eh, ser. porque o que eu creo que sí, precisamente, é o que máis se nota. Se non hai conexión, nun escenario non se vai ver conexión, creo, vaya. Non sei se tamén hai músicos que sexan moi bons actores, pero polo xeral Claro, músicos son músicos e non se nota. é que non é o mismo Eh, tampouco, non? Que ti, por exemplo, ti quen sexa ten un proxecto, e ti para actuar en directo, pois tes uns músicos contratados como quen di, e aí é distinto. Me refiro, aí ao final tes os músicos que te fan a música, e ti o proxecto es ti sola, como hai moitos casos, non? De xente que o proxecto é tal, e os músicos pois son, bueno, contratados por momento. Que non xa unha banda que xa se presenta como banda, me refiro, como de Rappers, como La Oreja de Van Gogh, correcto, como tal, que xa todos correcto, están sempre presentes e que aí como non existe esa química, a ver como aguantas. correcto. Eu teño moitas ganas de bueno, agora estou cos concertos que me foron saindo como as de Diz, que é o meu nome, pero ese fixen entre comillas. Sí, no, acaba de ser como acaba Eh, de vir o espíritu Hannah Montana agora mismo. sí, de repente. É que non sabía como referirme en plan como en solitario, pero non en solitario porque non vou só, pero pero vaya, sí, quero dicir que non como que non hai unha banda, vaya, ou que non acompaño a ninguén tampouco, ou que isto. Gústame pensar nas persoas que me acompañan como banda. Un pouco tamén o concepto, pero eso nunca se acaba entendendo. O que eu viña a dicir é que estou un pouco in the making de unha banda de verdade, unha banda, e a ver si pronto coñecemos todos detalles. Claro, porque ibache preguntar precisamente, non? En que punto estás agora mismo? Porque ti tes publicadas 2 cancións, 2002, 2000, o sea, 2002, mi va.
Sí, 2022 eu o sou un nano. 2002, la madre que me parió. Eu, de verdad, a miña Non me mente é unha quedo. maravilla. Tes o Extraperlo e tes as Feiras do Amor, ambas con Berto na produ, pero en que punto Encantado. estás? Que se pode contar ou en que está traballando esa mente agora mismo? Pois eu, en que punto estou? Pois ni puta idea, honestamente. Bien, Movéndome, intentando, em, eu estaba bastante, desentendida. É que claro, todo isto empezou, nin sequera, o sea, eu estuve un pouco a conto do que estábamos falando antes, que era así como empezou todo e estaba facendo así un pouco sí, como cronoloxía de acontecementos. Precisamente cando empecéi, que dixen, pois vou empezar a facer isto sola, aínda que non me apeteza moito facelo sola, pero porque me apetece facelo e quero facelo. E, bueno, pois terá que ser así. E sabía xa dende un principio que quería colaborar con xente constantemente, que non me ia gustar sacar, o sea, porque eu ao final sempre estou constantemente tamén facendo música sola, pero tamén son cousas que despois para sacar, vaya, que o proceso de publicacións como que se me atraganta e se é unha cousa miña, pois non me apetece, bueno, non sei, é como que se queda aí máis fácil. mm, Ao facelo con máis xente, tamén é un proceso bastante máis, tes a refilmación de outra persoa, tes a compañía de outra persoa, tes, a min a música gústame facela colectivamente, a verdade. s Eh, e Berto foi unha conexión moi grande. Facemos, bueno, música moi guai xuntos. O sea, non moi guai de que a música sexa guai, senón que nós o pasamos moi guai. que é o Pero que é o importante, o máis importante de todo, non? Porque sí, despois si, os efectivamente. temas poden ser moi guais, os temas poden funcionar, non poden funcionar, eso xa hai moitos factores e cada vez teño máis claro que non hai unha fórmula perfecta dun tema que vai a funcionar. Hai moitas cousas que influyen para que un proxecto, unha canción ou un disco poidan ter éxito. Pero joder, eu doume conta, non? Cada vez que falo con vos, vou coñecendo máis o proxecto, ou a forma de composición, ou a forma de traballar de moita xente que me vai contando, ou me vai ensinando cousiñas ou tal. E eu doume conta de que, porque pasoume, no, cunha conversa que vai salir en Mundo Sonoro dentro dun tempiño, e con algunha conversa que fixen aquí, non? De dicirme xente de, é que eu de repente foi sacar o disco, ou sacar a canción, e dicir, que baixón, porque no sentido de disfrutaron moito o proceso de creación, Ah, disfrutaron moito os nervios de quero vela publicada e despois está como, vale, si está fora, vale, a xente o pode escoitar, vale, a xente a pode cantar nos concertos que poda ter, mm, pero é como, e agora que facemos? Porque agora sí. non está previsto sacar nada por como funciona todo, que, bueno, sacas un disco, pois hai que esperar ou o que sexa, pero dicíame algún de, vale, que agora me encontro de como Que baleiro, non? sí, de a que dedico esas tardes que quedaba con non sei quen para compoñer, se agora como vou a compoñer se teño que defender isto e teño que promocionar e teño que estar. E como, es que por eso o proceso é o máis importante de todo. Sí, viaxa antes que destino. Total. Tal cual. Hostia, Totalmente. é a definición perfecta. Viaxe antes que Sí, destino. sí, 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 para todo, para todo. Isto viña algo, creo. Sí, no, pues estaba, a verdade é que me perdín tamén no ¿Dónde punto estás estaba? Sí, sí. de sacar, Em, de estar falando ti de pois Berto, foi de disfrutar con él. sí, efectivamente, agora no punto que estou pois mira, de feito, incluso estou nun punto que esas cousas que fixera, eu sola, que non tiña pensado sacar e todo isto, creo que igual dame a routada e saco mixtape ou algo, non sei, ou singles varios ou cousas así. Eso por unha banda. Mira, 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 mira. Em, Oye, xa solo a posibilidade de que te o plantees, me gusta. Guai.
xa sos a posibilidade Moitas de que grazas. plantees eso, de que teñes a idea de, oye, pois igual o saco, xa me parece moi interesante, Sí, porque ademais levaba igual algún tempo pensando, pero era rollo, é que se me poño a sacar estas cousas, teño porque eu tamén son moi así, que tamén o disfruto moito. Teño que facer o videoclip e todo isto, e non é que me faltaran ganas, pero igual tempo sí, e facer calquera merda non me apetecía, pero como que últimamente estou do pau de vai, si o saco e xa está, e eu que quero facer o videoclip, pois xa o farei nun futuro, cando poida facelo ben e como eu quero, e simplemente vou sacando a música. Non sei, como máis libre de un montón de cousas de, pero isto ten que facerse así e así, porque senón vai pasar non sei que, eu, bah, ti saca a canción e xa, e escoita peña e sí, xa porque, está. joder, Que tampouco ten ata máis. incluso no voso caso, claro, eu non controlo da industria e eu non son que para, lóxicamente, para dar consellos nin nada, pero Eu tampouco, non sei que. eu o vexo dende un punto Adiante. de, no, pero bueno, ti estás Falemos dela. Sí, sí, converso, sí, adiante. pero eu o feito de eu penso, digo, joder, é difícil que ti saques algo ou calquera que está empezando saque algo e teña unha repercusión alta, porque ao final o número de ointes que tedes, por desgracia, é máis pequeno de outra xente. E eu eses agobios que podo notar en algún de vos de, buah, que claro, quero sacar a canción e quero sacar un videoclip. Eu penso e digo, joder, non é tan necesario o videoclip, no sentido de, ti sacas a canción, a pos en Spotify, podes facer incluso un lyric video máis ou menos curadiño, básico, para YouTube. Se queres ter algo en YouTube para estar presente tamén nese lado. E, joder, ti sacas agora a canción, a xente a escoita, e como 90% de cancións van pasar 2 semanas, e o hype da canción vai empezar a baixar. Pois igual, dentro de 3 meses, colles e dis ti, pum, publicas o videoclip dunha canción que saliu foi 3 meses, e para min parece como mellor estrategia de, buah, Pois xente realmente sí. se estaba olvidando da canción e de repente dis, ei, mirad o videoclip, e Sí, sí, xente vai sí. dicir, buah, que temazo era esto, buah, que pedazo de videoclip, e pode volver outra vez ao hype aí, e axudar, para min, eu vexo como Sí, sí, mellor, sí. quizáis. Eu o dicía sobre todo como por pulsión artística realmente, porque eu de estrategias vou un pouco Sí, a ver, máis é que curta. claro, ti a parte audiovisual, máis alá da parte musical, a parte audiovisual, para ti é moi importante polos estudios, por Sí, ti, vaya, porque me gusta. porque te gusta, pola túa inquietude, máis alá de que sexa porque acompañe o videoclip a un lanzamento. Sí, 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 xusto. E claro, a min pásame normalmente que se remato unha canción ou polo menos se teño a intención de sacala, non me pasa que teña a intención de sacar cousas das que non teña xa un videoclip imaxinado na cabeza, honestamente. Polo moi xeral, vaya. Entón, bueno, pois andaba con esas cousas de un tema concreto que de feito xa estou cantando nos concertiños que vou dando. Este sábado estamos en no, isto sai despois, nada. Este sábado non estamos en ningún lado. Este sábado, sí, a ver, este sábado vas a estar, pero non vas a estar, o sea, xa O estiveches. sábado pasado estiven en Conxo, ¿no? Como Así com podo falar. sí, como foi o concerto? Unha o petadísimo de xente, verdad? Que non foi unha, Guau, super hai experiencia. a xente coreando todas as cancións a topísimo, eh, Efectivamente. Esta canción que vou sacar e tal, e que toquei, guau, encantoulle a peña, e tal. aí dixeches: teño que sacala porque a Joazo. xente está cantando e isto ten que ser". No, vaya, A ver, sí, despois de chorar. xente, non, vos pensade unha cousa, porque aí dices: Sí, "Joder, pois vaya mierda que salga esta entrevista cando pasou o concerto". Xa, é que igual o que tes que facer é estar máis atentos a todo as súas redes e a todo o que vai a facer, porque se mirades todo e buscades o seu nome todo o tempo en Google e facedes e mirades o seu Instagram, mirades todo, pois xa non tedes que esperar a que se publique isto, porque xa ides estar aí en primeira fila, vale? O sea, pero hai que escoitar estes episodios tamén. isto tamén, pero Se te enteraste por aquí, se alégrome agora moito, dici, explicando. joder, me perdín esto, pois xa sabes o que tens que facer. O sea, como sempre, Haberá xente, máis, que sempre o digo ao final, esperemos. na descripción vai haber as súas redes, todas as súas redes, vale? Para tanto Spotify ou Instagram, todo onde está presente, para que vayades e lle deades a seguir, porque é o máis importante. E ojalá veñan moitos máis concertos. Moitos máis. Efectivamente, efectivamente.
por favor. Porque, mira, máis alá de estas concertos en solitario, estes concertos nos que ti, pois, bueno, solitario, que vas e tal, ti o ano pasado fixeches un tour de festivales sen, Uh, sen estar no cartel como tal, pero fixeches un tour de festivales, Morriña, Caudal, por exemplo, aí uns cuantos sitios máis, de salir a cantar, defender aí canción, que? xa, moi Que guau. tal eso de salir ante Moi, moita moi peña? guau. Porque en todos os tanto no Caudal como no Morriña, sendo horas que non eran top, me refiro de hora principal, había moita peña. Como foi eso? Impresionante. A mí lo que máis ilusión me facía, a verdade, tamén, era sobre todo nestes festivais grandes, porque eu collía todo con moitísima ilusión, pero estes festivais están organizados pola mesma empresa que un festival que organiza, o sea, que un festival ao que vou eu todos os anos, que é o Resurrection Fest. Entón foi como, o sea, nos backstage estas cousas, poñían os nomes dos escenarios, que non sei se será como o seu maior festival, o Resu, non sei, pero chamaba a atención que había, pois, poñía os nomes dos escenarios do Resu nos backstage, o sea, como nos boxes de ali, e había un montón de vasos de Resu na basura e tal, e de repente foi como estar no outro lado de algo, non sei, pois sí, de algo que moi concreto, no que, vaya, non estou no Resu, non? Pero vaya, non sei, foi unha movida iso. Pero vaya, o máis heavy era ver que había xente que se sabía a canción, creo. Claro, porque ao final ti estás a salir, a facer unha colabo, que se pode esperar ou se podía, non, por esa unión que falábamos antes, non, porque ao final, pues, estás con Berto na produto, estás axudando, estás traballando con el, se pode esperar que ti poidas salir, pero non é algo que está anunciado, co cal, Mm. que a xente cante ou que xa ese feedback, ostras, ten que ser como guau. Sí, impresionante, eu nunca pensei, é que, nunca pensei, sempre quixen, pero nunca pensei chegar a que alguén, simplemente unha persoa, eh, pois iso, poidera terse aprendido sen querer, unha canción que eu fixen. Así que eso é o máis heavy de todo. E despois saber aprender, ir a eses sitios sen a presión de Berto igual me odia por isto, pero sen a presión de que o concerto non é teu. Sí que é verdade que despois cara a final de verán din algún xa o vuelo enteiro e era un pouco tamén outra vibra emocional interior, porque eu aos outros igual ia así como super un pouco a vibra Kodax, non? En plan, estar de jirijauja todo o día como se non tivera que tocar, ou que facer nada, vaya. De repente, 2 cancións antes de ter que sair, de repente darte conta de que tes que sair, respirar profundo, pasar aí eso e pasalo genial. Sí, pero E sí, unha vez pisar o escenario e ver a xente, non se van todos os nervios. home, eu Pero teño que dicir porque, bueno, isto xa falei nunha conversa ca xente do Sodomar deste momento, pero eu subín ao escenario do FIT de Vilalba durante a actuación de MDJ a bailar, bueno, bailar, a moverme, facer mm. o tonto ali, durante todo o tempo da actuación prácticamente, menos as 3 primeiras cancións que pinchou, estiven no escenario bailando, Que ali. guai. E claro, eu xa subira no Sodomar, e había xente, pero no FIT había moita xente tamén. E claro, eu para min, joder, eu me imagino a vos subindo, non? Porque eu foi subir a bailar de, sí, pois díxome Marta, joder, me molaría que subises a bailar porque non creo que a xente mire para min, non sei que, tal. Eu, sí, veña, que si, a min non teño vergüenza nunha. E no momento primeiro de facer o recorrido por detrás, salir, correr a cortina para poñerme, e de repente ver todo o mogollón de xente que había, ao principio foi como, hostia, cuidado, Ups. espérate, que hai moita xente que pode mirar para aquí. Porque sí que chama a Sí. atención dende, porque na baixo podes dicir, "Buah, É canta xente", máis.
pagaron para mirar para aí, na maioría dos casos. E é top eso, o sea, ten que ser tamén No, en plan de, o sea, non por tal, sino como un pouco de presión en plan de: "Joe, vaya, claro que a ver, están que me aí. den unha boa experiencia polo menos", sabes? Pero tamén te tivo que servir, non, falaba preguntábache antes de ese primeiro grupo como toma de contacto, isto dicías ti agora, buah, que igual Alberto se enfada, non, por non ter presión, é real, o sea, ao final non é o teu concerto, quer dicir, home, te preocupa, non queres que salga mal eso, No, pero e despois eu ia dicir que despois xa cando facía o setenteiro, que Mariña andaba con Furious Monkey House con datas e eralle incompatible. Aí sí que andaba máis xa, outro quero dicir, xa outro mood, xa era. te levantabas en plan: tal", hoxe toca, o sea, con outra mentalidade, vaya. Sí, Sí. pero máis alá de ese momento, non, pero é ver como é un festival, máis alá que sexa un macrofestival, como os nomeados, como outros máis pequeniños, que son grandísimos, pero son de menos infraestructura, pero coñecer tamén como é eso por detrás, como son os backstage, como é a produción, como todo eso, tamén ten que servir de dicir, guau, pois mira, se o ano que ven ou en 2 anos son eu, o meu proxecto co meu nome, ou outro proxecto no que ti estés dende o primeiro momento, está aí presente, xa saber como é o que non sexa tan chamativo, Sí, non? efectivamente, que eu igualmente sempre a todos os sitios aos que fun sentirme como en todos lados nos trataron, quero dicir, nunca hubo ninguna diferencia de trato entre, por exemplo, Berto ou a xente que Cachi ou eu ou o Arturo, que a todos nos tratan como sempre por igual. Eh, entón, nese sentido, pero sí que, claro, igual en xeitos de dinámicas ou en como esta cousa, coñecelo deste xeito, para min era como, igual se fora, non sei de que xeito, pues simplemente por coñecerme, pero como con máis presión ou Mm. con cousa de: "Buah, vou facer algo mal e non me van", non sei, como con máis medos, pero facelo así con xente coa que tes confianza e que estás aí porque te quere ali, que é algo moi bonito, bueno, non sei, pois ía con outra mentalidade e sei que me vai servir moitísimo para o que dis ti, se chego con outros proxectos nos que sí que sinta máis responsabilidade tamén, chegar, pois, polo menos sin ese medo, que é, a verdade, bastante completamente infundado, porque non che van matar, non, o sea, a xente só está aí para traballar, E todos queremos pasar un bo día, que ao final, non. un concerto nun Santo Camiño, nun Morriña, nun Caudal, home, é un concerto moi importante porque, bueno, tes unha visibilidade e estás aí de que pode haber máis xente que non te coñece, pero precisamente é o feito de que non te coñezan non deixa de ser un concerto normal no sentido de quen te coñece, pois sí, lle vai gustar ou vai dicir, "Buah, pois hoxe non estiveron finos". Pero que non te coñece, o fagas ben ou o fagas mal, a maioría nin van a estar, lles vai importar. O sea, se o fas mal, non te vai a supoñer un problema tampouco, me refiro, non? Para min é un pouco a máxima satisfacción tamén, o sea, que, porque nos ten pasado como, pois, empezar o concerto e que, pois, igual si ves a alguna xente que ves que igual viña máis como concienciadamente a velo, pero despois ves que a xente que andaba por aí polo alrededor se vai chegando, tal, vai axudando bastante o que estás facendo no escenario, pero está disfrutando co que estás facendo. Mm. Eso é moi satisfactorio, a verdade. E ademais é o que falábamos antes, eu consumín festivais a cascoporro tamén, e entendo todas as posibles partes que poida ter o día e os sentimentos de un. E eu teño descuberto cousas moi chulas ou incluso cousas que encantaronme no directo e disfrutei un montón e despois igual non me gustaba en estudio e descubrín que, wow, sí, volve a haber un concerto desta xente, teño que ir de primeira, pero igual non os escoito tanto na casa. Non sei, É que eso pasa, porque a min, por exemplo, pasoume con, o dixen nun vídeo, eh, a ver, xente, como isto igual sale un día ou sale outro, pois o que vos vou dicir agora, pois facédeme caso igual. Xa o falo nun vídeo no que
cun amigo meu inicio, vai autospam un pouquiño aquí, permíteme que faga un pouquiño de autospam, Ujú. inicio unha serie de vídeos que se chama O Fogar dos Festivaleiros, no cal vou a falar con el sobre todo, con Dani, o meu tocayo, e con outra xente, entre a cal podes estar ti, xa te aviso, Ay, sí, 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 sí. de experiencias en festivales, de previas de algún festival ou de, pois, como foi pois, fuches a este festival, pois vamos a facer un vídeo analizando, comentando a experiencia. E falo deste caso, que vou dicir agora, o vídeo está en YouTube, así que ide a velo, de Rels B, do rapeiro Rels B, que eu o escoitaba en Spotify e era como, bueno, sí, me chamas a atención, pero non me apasiona. E o vin o ano pasado no Morriña, e de repente vin que o tipo salía ao escenario con banda en directo, con coristas, a voz moi distinta do que estaba sonando en Spotify, dunha forma moi guapa, e foi como, what? Menos mal que me gusta estar nos sitios e non quero escaparme, que aínda que non me gusta o que vai no escenario, pois suelo quedarme pola zona, que dixen, hostia, é que isto é unha Algo maravilla surreal. e agora non o escoito moito na casa, pásame co que dicías ti agora de, pois, Mm. bueno, sígueme parecendo en Spotify que non é tan guai, pero ahora vai estar no segundo camiño e ou xa estivo, depende, o tempo relativo, xente, pero ahora quero ver a súa atención. O sea, eu agora a atención de Reelsby é unha das que teño marcada sí ou sí, que nese momento teño que estar ali. E está guai Ostras, qué eso, ben, ese descubrir qué ben, mola. qué ben. E é unha satisfacción moi grande, porque tamén, bueno, son cousas diferentes o directo que unha versión de estudo e poder xogar, bueno, xogar con esas dúas cousas Mm. e dúas vibras e tal, pode ser moi interesante. Mira, Así que sí, a veces pasa iso. vouche preguntar por algo moi interesante, que eu quero ver en directo pronto, ou tarde, me dá igual, pero eu quero ver en directo, porque, bueno, ti non o ves, a xente tampouco, porque, claro, a xente se quere, bueno, ao principio, cando estaba ao principio, sí que se vía. Aquí á miña dereita hai un setlist dun concerto dunhas rapazas que eu fun a ver onte en directo aquí, bueno, onte, antes de cando estamos grabando isto, xa pasou o domingo 19 para que a xente se sitúe na Fundación Luis Xoana aquí na Coruña, unhas rapazas que se chaman Leria, que son un amor de Ah, personas, sí! e eu vin un par de vídeos de algo que pasou en Vigo fai uns días tamén, que, claro, algo que o mismo que a xente pode non esperar a túa participación colaborando nos festivais, eu non me esperaba que eso pasase, que te subieses ao escenario a cantar con Sí, elas. Entón, sí. preciso porque a ti que non te moito, que teño ganas de verte en directo, a elas as quero a máis non poder e preciso saber como surgiu o feito de, oye, ven a cantar con nós e como foi esa experiencia tamén. Pois é impresionante. Claro, son un montón, son unhas rapazas encantadorísimas. Em, bueno, nos vimos nos Kodaks, de feito, foron bastante, foi un rayo de sol de repente, claro, como te contaba eu antes, que eu estaba ali e tal, de repente descubrindo a miña quiniela, vendo que xente de cada categoría estaba ali, que eu creía, que non, tal, pero todo bastante dende, bueno, non sei, dende un pouco a perdición de aínda non saber por onde me ver o vento, que vou facer ese día, que nada. Sí. E de repente vexo veía a Andrea, o sea, perdón, a Mei e a Elena, entrando, nos pegamos xa, estivemos casi todo o acto de finalistas pegadiñas, e foi como un bastón de comodidade, de apoio e de comprensión desto que nos gusta, que xa falamos que nos gusta, moi grande. E nada, e uns días máis tarde, preguntáronme se coñecía algún artista que puidera estar interesado en dar un concerto en Vigo, que elas tiñan a data, pero, bueno, non tiñan a ninguén máis no cartel e tal. Em,
Lles dixen que tal eu. E me dixeron: "Pa'lante". A ver, é como Sí, sí. esa cousa que hai que perder o medo de, oye, propoñerte a ti mesma, ¿no? Por que vas a propoñer a outra xente? Oye, que tal eu? Non te encaixa, vale, pois te propoño outra xente, pero No, de feito foi un pouco que, non sei se me dixeran algo como pensamos que a ti non te interesaría ou algo así, xa antes de que eu dixera o que tal eu, que xa non lembro nin por que sería. Pero vaya, eu, xa lles dixen despois, porque eu tamén estaba un pouco, bueno, non sei, con esta presión mm, que que bueno, eso. sí, Pero máis tarde díxenlles, conteilles un pouco todo o tema de que eu era o primeiro. Eu nunca din unha vez con Kick and Roses tiven que dar un concerto sola porque, a miña compañeira Nerea, tivera unha entrevista de traballo que lle saiu como bastante preto do, quero dicir, un par de días antes nos enteramos. E vaya, era bastante peor non ir ou dicir que non íamos a que fora eu sola. Entón, pois fun eu sola. E esa fora a miña única experiencia dando un concerto en solitario. Non me gustara moito. Entón foi unha cousa de que e o que te dicía antes, eu non tiña moita nin sabía que podía sacar, bueno, tiña a esperanza de poder sacar un proxecto, non sabía se me ia apetecer dar os concertos, do meu proxecto en solitario, pero de repente pensar en dar o concerto con elas na sala con trabajo apetecíame un montonazo, e foi como, vaya, e si probas isto e se che mola agora podes pensar en dar máis e todo isto, e así foi. moi boa experiencia, ¿no? Así foi. Moi boa experiencia. Ademais tamén acompañoume Ro, que me vai acompañar no resto de concertos. Ro, unha amiga, que ilustra tamén, fixo Bellas Artes. Em, vaya, artistaza. E neste en concreto estaba Héctor, que vaya, non sei se poderá estar en máis porque por as razóns obvias, non? Sí, porque Non polo que treina. sexa, vai estar tamén cun Ya. verán cheo Sí, de datas. Héctor ten un verán curioso, sí. Que a mí me dixo fai uns meses falamos de o anunciaron non sei que festival e dixenlle: "Buah, non sei se ata foi no FIF", dixenlle: "Buah, tío, que vou ir ao FIF, que alegría, non sei que tal", e díxome: "Vaste cansar de ter oportunidades de vernos en directo". Non te podo dicir máis. E cada É cartel que me sale, difícil. dígolle, mándolle un WhatsApp e dígolle: "Pois tes razón", e dime: "Aínda queda". Po, tes razón, o sea que, pero bueno, ojalá te poida acompañar se poidas compatibilizar, estaría guai que puideses compatibilizar aí. Eu sei que Héctor en todos os que se non ten data de lontreira, vamos, el apúntase un bombardeo, os dous, e mutuo, vamos. E vaya, axudoume tamén moitísimo, en temas primeiro concerto, de sentir a responsabilidade, sí, nos teus máis na túa cabeza. E Eh, eu teño que dicir pero tamén brutal, foi brutal. que Mm. foi brutal porque eu tiven, espías Mm. que viviron aquelo e me falaron dos 2 concertos como, top, como top. Sí, Xente que que ben. estaba e que me dixo: "Sí, sí, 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 mereceu a pena", porque, joder, hai que dicilo, que a toda a xente que foi, non sei canto aforo foi realmente o que tiveches ao final, pero toda a xente que foi, hai que dicir que, un aplauso para eles, porque competíades nese mismo día con The Rapans. Sí. No terraceo, que ao final non foi un terraceo, que foi un non se un baixo teito ceo que os meteron ali no Sí, ¿no? auditorio, pero competíades nun día que era jodido porque ao final, vale, Derrapas está en moitos lados, se vai a poder ver, moito máis fácil que a Lere ou a ti neste caso, ¿no? Pero que a xente decidise ir a vos e sei, por exemplo, quenes eran os meus informantes iban ir a Rapans. E cando se enteraron de que estaba Leria, despois apareciches ti, pero cando se enteraron de que era Leria, que iban a estar ali, dixeron: "De Rapans, xa Qué os verei, guay. vamos ir a Leria,
porque por esto esta persoa sabía que vai a ser, por Sí. desgracia, este ano moi complicado velas, porque non van a estar en tantos lugares. E Ujú. dixo, pum, vou pa elas. O sea Pum, que a moi tope. guai a xente que estivo, eh. Oh, que ben, que ben. A min tamén me gustaría ter ido aos Rapans, eu comprendo a calquera persoa que que fose ao Terraceo. A ver, eu a ti non te vin sola, pero eu lería, é unha experiencia que velas en directo porque son, eh, Sí, inconmensurables. son brutais. Teñen unha enerxía brutal, unhas letras brutais, é impresionante. Buf, é que non sei, non quero é que se me poño como a dicir cousas concretas acabo dicindo de todas, pero É que se nos poñemos a falar delas, que pronto van a volver por aquí pola Canle, que xa fai moito tempo dende que pasaron e é necesario porque sacaron o disco e non falei con elas aquí deso, que poderío mira, falaba onte cunha persona no concerto delas de cuán importante son proxectos como o dela ou proxectos como o teu, máis alá de calidade ou non, máis alá de éxito numérico ou non, porque hai outro tipo de éxito, o feito de que existan figuras que para as rapazas, para os rapaces, pero esas figuras de, joder, que ahora a xente poida verte a ti e que ti des concertos, aínda que non estés de cabeza de cartel de festivais, pero que ti estés dando concertos e pode ir algunha neniña ou algún neniño dicir, buah, mira a Ash, mira a Asleria que están aí, eu podo facer o mismo. E incluso vou máis alá, en temas, por exemplo, estéticos. Por exemplo, que a xente poida ver que esos nenos e nenas poidan ver que vos subides ao escenario eh, co pelo de cor non sei que, ca roupa non sei canto, con roupa que igual non é tan normal ver en escenarios, Ujú. e que os subides e estades aí, e digan, joder, entón é moi guai que existades e estedes aí loitando para que esa xente poida ter referentes Ya, top, o gallá. O gallá, o gallá. Eu espero, por exemplo, con estas cousas todas de que falabábamos incluso antes de empezar a conversa, que te dicía isto de, empeza a darme raiva un pouco estas entrevistas porque non me sae poñerme aquí a venderme e non sei que, e me sae pues, non me esperaba estar aquí, ou non, non sei que, e as cousas que son reais. Pois polo menos iso, que moita xente iso, que igual pensa: eu a min isto encántame, eu podo estar facendo tucutú, tucutú, tucutú con 2 paus 6 horas seguidas. E se isto fora a miña fonte para conseguir o alimento, estaría pasando os días máis contento que un allo, vamos. Pero hostia, non me veo. Non sei, penso que non pinto nada con esa xente que eu escoito ou cosas así, pois que pode ser, pode ser. É que tampouco unha cousa como que vou alcanzar aquí, non sei, unha No, cousa de: "Ah, sí, podes chegar", pero pero fíjate que eu cada vez me dou máis conta de que temos moi a palabra éxito mm, moi mal definida, porque, por exemplo, o tema OT, ahora que foi a última edición do OT, mm, que asco me dá Twitter con OT, porque como dicía, dixo a Maya un día en La Resistencia, los fans do OT están locos, e é moi certo, porque a maioría están locos, no sentido de, cando se poñen a facer comparacións de "Buah, es que solo tiveron éxito Aitana e Lola Índigo de OT 17". E eu digo, hostia, meus, vale, Aitana, sí, e Lola Índigo van facer un Santiago Bernabéu, me parece exitazo, é brutal, é maravilloso e absolutamente brillante. Pero o éxito tamén é que moita xente, como por exemplo Natalia Lacunza, Alba Reche, Julia Medina, aínda que en menor medida, pero que están vivindo da música, que están facendo efectivamente, concertos, Chica Sobresalto, por sí. exemplo, Ou moita xente que Nerea, por exemplo, ou xente que acabou en musicais, tamén, que traballa agora en teatro musical,
infinidade de cousas, sí. E é éxito, pois o dicía porque se ti, por exemplo, loxicamente non te vai a dar de vivir, está claro o que vou dicir, pero se ti, pois, con as actuacións que vayas tendo, sirves para que alguén, algún meniño ou unha meniña, pois se plantexe a súa forma de pensar, ou se plantexe a súa forma de vestir, ou diga, buah, é que a mí me mola isto e non o fago porque, ai, é que porque van pensar tal, e te bate enriba dun escenario. Pa min eso xa sería o primeiro éxito da túa carreira, que alguén se poida Efectivamente, sí. fijar. E porque dicías ti agora, non sei se tal, igual alguén que te viu xa en Vigo, por exemplo, pois algún dos que estaba ali, pois, oye, se plantexa cousas. E eso que o máis importante, máis alá do resto, non? Totalmente. Ou simplemente que iso, xa, no, é que dixeche o primeiro éxito da túa carreira, para min sería o máis grande, en plan, que hai por riba diso? Nada, absolutamente, absolutamente nada. Eh, pero simplemente con que canten, é que sí, é que de feito Cecilio G ten unha Cecilio G é unha persoa un pouco problemática ás veces, pero a min gústame como poeta. eh, igual moi collido con pinzas, porque haberá moita xente que non o considere poeta, pero bueno, adoro. A Vou ver, citalo en Million Dollar Baby e acaba con eh, pero mi amor, no sé si lo entiendes, que lo hago por ellos, necesito cantarles, mi corazón siente que el día de mi muerte dejaré este legado para que puedan cantar. Punto. En plan, non dejar este legado para que a xente se lembre de min, nin non sei, nin iso, nin porque eu cambiara a súa vida, nin nada deso. Simplemente dixei algo para que outra persoa poda cantar. O sea, eso pareceme tan é tan bonito e é realmente como mm, como o sinto, non sei. é que eu penso o bonito que ten que ser eu, por exemplo, teño yo dito a artistas, por exemplo, eu facía moito tempo que non nomeaba a Andrés Suárez e me estaba preocupando. Eu Andrés Suárez, por exemplo, a xente, os habituales da canle, os que me seguían nos directos e demais, saben que para min Andrés Suárez ou nas redes, que a veces son moi pesado con eso, na pandemia, para min foi o meu salvavidas principal porque unha canción súa, Despiértame, está asociada a un momento no que eu estaba a piques de petar pola situación, por ter que ir a traballar ao hospital, por todo o que estaba pasando, por non poder ver a miña abuela, por moitas cousas, estaba a piques de que a miña cabeza, eu creo que podía ter petado moi forte, e de repente esa canción empezou a sonar, non tiña nada que ver, non é unha canción que falaba dese tema que eu estaba a vivir, pero fíxome poñerme a chorar, e foi como a primeira vez que chorei na pandemia, foi con esa canción, e eu dixenllo a el Moi necesario. un día que fun a unha firma e me puxen intensísimo con el me dixo, joder, ya soy yo intenso como cantautor, nos acabamos de juntar intenso con intenso. E dixenlle, a túa música foi un auténtico salvavidas para min e está claro que eu, por escoitar a súa música, non lle estou dando cartos, as reproduccións de Spotify suban un tal. Pero creo que para el seguramente é un regalo porque o que dice, o que dice Ciro G e o que dices ti. Ti sacas unha canción, a xente escoita para chorar, para rir, para bailar ou para desconectar. E se hai algo que ti creaches na túa habitación, no estudio que gravaches e de repente hai a unha persona polo menos que Totalmente. lle fai moitas cousas e a min pareceme o máis Impresionante. maravilloso do mundo, porque, joder, sobre todo cando son cancións nas cales falades de verdades, de amor, do que sexa, pero de experiencias que vos pasen pola cabeza moitas veces soltades eses demonios que tedes dentro en moitos casos, non? E eu imagino de, joder, pois a quen conta fala algo por exemplo, un gran amigo da canle que vou a facer tamén promo. Estou aproveitando xa a túa entrevista para facer A moitas tope, a promos, tope, pero a tope, a tope. hai ali Sí, a sí, vai. camisetiña dunha N que é a camisetiña de No One, que ten un EP moi duro é moi cañero e está feito cando el, bueno,
está pasando todavía, está recuperándose dunha depresión moi gorda. E eu lle contaba, tío, é que a mí me parece genial que ti colles o teu pensamento, o fagas aí, porque esas cancións poden axudar a moita xente o que ti estás a contar. E guai, que eso ten que ser moi guai, non? Saber que o teu sirve para algo. Pode que sí, pode que sí, pode que eu espero que sí. É a gran intención, polo menos iso, para o que dis ti, para que cantes, igual se che faga máis leve unha pena, ou ao revés, ou se che faga máis eufórica un momento de ledicia, ou que te sirva para desconectar, simplemente para que cantes ou non cantes, vaya, para que cantes na túa cabeza, pero me entendes? E sí, de feito teño voullo agasallar, xa llo dixen, teño como unha carta que escribira para unha amiga de primaria, que creo que non lle cheguei a dar porque teño eu. E que outro día atopei, así, non sei que andaba buscando, pero atopei iso. E poñía algo así que ademais, despois eu estaba como psicoanalizándome un pouco coa carta, en plan de xa te falabas así con esa idade, como porque creo que utilicei a palabra o meu soño friki, en plan, a palabra friki creo que estaba e é O como meu non soño era nada friki friki. este soño, pero bueno, en plan, sería como por facelo de menos ou algo. E poñía textualmente o meu soño friki é chegar a ser cantante. Non quero encher en ningún estadio grande nin nada así, simplemente con que unha persoa me diga que lle gusta ou que se aprenda un verso dos que eu escribín ou algo así, eh, xa terei feito todo na vida, en plan, pero que esa Mm. expresión lle está aí escrito e tal, e yes, é unha persoa que coñecín, pois, en concertos e así, e que me escoita, bueno, temos unha relación bastante cercana. De amizade. E se fose de outra, No, de amizade. pois maravilloso. O sea, Igual paseime de bastantes, non tanto, pero oye, pero que nos queremos un montón. se fose, pois mira, maravilloso. Oye, mira, sería tamén xa un premio unha amizade por facer música. Se fose unha relación, tamén sería un premio maravilloso, o sea que sería bestial. No. Pero vaya, sí. Pero vaya, que foi como posterior, quero dicir que escoitou a miña música non é tanto como, ok, pois miña nai, sí, sabes este non sei que, porque xa me quere e tal. Entón, bueno, vaya, Jess é unha persoa especial para min porque foi como, Joder, qué non guay. sei, considero que foi, é que quero darlle esa carta porque considero que foi como esa primeira persoa Hostia, qué que guay. foi como, ala, podes poñerlle tío check a esta liña, sabes? O sea, Hostia, qué maravilla. mira o feliz que me tes feito. Qué guay. O sea, encántame, encántame. Hostia, a mí me parece maravilloso. Me parece maravilloso. Mira, buah, que a mí estas historias me flipan. A mí estas Ai, jo. historias me flipan porque buah, ahora estos últimos minutos poniéndome muy filosófico. Pero Adelante, adelante. dentro da mierda que pode ser o mundo da música, por a mierda que hai, que é por como funciona a industria, por la mierda que se pode mover de envidias, de peleas, de cousas en diferentes ámbitos que existe e eso é real, aínda que a xente non o vexa, pero pasa. Que pasen estas cousas ou estas vivencias, e que ti ahora mismo, pois neste punto que estás pouco a pouco labrando o teu proxecto, buscando o teu camiño, centrándote no que queres facer, pois que xa neste punto, xa encontrases esta persona ou esta motivación de, joder, está aquí el, está aquí esta persona, xa me parece como, pois o mismo te dicía ahora de ser referente. Pois eu creo que xa é un éxito. O sea, ti xa Total, estás tendo total. un éxito absoluto. Pero bueno, vaya, outra cousa non, pero Jess pa min e que chegara Jess á miña vida por ter feito música, xa é un éxito enorme, vaya, impresionante. Veu os codas tamén, ou eso, sabes, poder, Compartir aí. levar efectivamente, compartir ese momento con alguén que tamén o vai disfrutar, bueno, vaya.
É moi bonito e ademais enténdeme super ben, entendémonos super ben, Que guai, sobre todo. que guai. Bueno, porque eu xa, ademais xa te digo, eu agora estou compartindo espazos con xente que admiro tamén e vivindo esa experiencia dos puntos relativos e de ver, pois eso, que todo é relativo e de todo. Vaya, que me acompaña en todo isto e que adoro e Que que bonito, siga sendo así. que bonito. Mira, que cancións o sea, se ahora te pregunto por esas cancións salvavidas ou esa canción que ti tes que escoitar sempre de festa ou esa canción que como que porque todos temos un tipo de cancións, me parece. E todos temos unha canción que, aínda que non sexa salvavidas, nin de festa, nin nada, é como a que temos que escoitar cada pouco, que a min pásame con varias. Se agora te pregunto por Mm, eso, que cancións se te veñen á mente? ostras. Mm, Chegou a pregunta difícil, ata ahora era moi fácil, pero ahora chegou a pregunta. Adiós. sí. Ahora sí. Vale, perfecto. É gracioso porque Perdón, non podíamos pasar sin un accidente ahora a disto. xente vai haber un pequeno corte porque vai a ver que de repente caeuse a cámara. É gracioso porque levamos unha hora a cuenta de. Comezo falando de que tivemos problemas técnicos na outra conversa que gravamos que non se publicou, que está vai quedar aí no baúl. E agora, unha hora 40 despois, primeiro problema técnico. Tiña que pasar. Tiña que pasar. Tiña que ser, tiña que ser, tiña que ser. Sigo pensando na canción Salvavidas. É que, é que este. Porque cústame como lanzar véñenseme un montón, entón eu creo que vou dicir cousas Di, mira, di as e cancións xa que te veñen non á cabeza. sabes na que Porque queiras. se te veñen á cabeza, O é por algo. Porque por algún motivo as tes aí. O sea, que ti solta o que te veña. a primeira que se me vén é Chabela Vargas. Eu adoro Chabela Vargas. Non sei dicir unha en concreto, igual, En el último trago, Mm. eh, adoro. Despois, viñase tamén á cabeza cousas da época como Demi Lovato. Eu fun super fan de Demi Lovato. Ia dicir son, igual agora perdiña máis a pista, pero é unha persoa para min que mesmo, como o que dicía antes, Camp Rock cambiou a miña química cerebral, etc. E nin sequera por Camp Rock Demi, vaya, pero máis ao revés, por todas as cousas que non eran tan disneyeables da súa vida. E penso en cancións que me puxen 1000 veces, pois o que diste, en bucle polas noites chorando. Em, Como Skyscraper ou Sober. Em, pero intento pensar en cousas felices, porque ata agora son todo cousas bastante así de. Pero claro, pensamos en Salvavidas e é o primeiro que penso en cancións que escoitei cando Ya. estaba chorando e non quería saber nada do mundo, realmente. Pois mira, Lentamente vai pasar, de Berto é unha delas tamén. Que de feito tive nun momento bastante heavy, eh, no A Galega, estivemos hai pouco na Galega Fest, xusto antes, pois non sei, nos puxemos a escoitar movidas dende documentos e saíu creo que alguna de Viaxe ao Espacio Interior e como que nos puxemos a falar un pouco da álbum, tal, e puxen esa canción e de repente me deu esa cousa de como pode cambiar a vida, de realmente, pois de realmente pensar neses momentos de donde eu non quería volver a ver a luz do sol nunca máis, o sea, Mm. de por favor, déixame quedarme debaixo desta manta e agora mismo non me sinto capaz de absolutamente nada máis. E de repente estar coa persoa que fixo esa canción, a punto de saír a cantar. É como explota a cabeza. Simplemente, o sea, bueno, eu chorei como unha filla de puta, vamos, e nese momento. Normal, E empecei rocorro, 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 normal. e incluso cando saímos tamén un pouco, porque en Rivas nos presentou a Celia a mí dun xeito moi bonito e outra vez rocorro, rocorro, rocorro.
Pero sí, a vida dá moitas voltas. Odio reproducir clichés, pero Sí, pero é pero certo, non? Porque, sí. loxicamente, bueno, non é ir a hora de psicólogo, non? Porque cada un vive o seu momento e ten as súas problemas, as súas mierdas, e cada un supera ou leva ou sobrevive ou sufre todo o que cada un está vivindo dunha forma distinta, pero sí que é verdade, non? Esa realidade de, joder, pois, coño, ti estás na merda, estás vivindo situacións jodidas, vale, non todo o mundo sale, non todo o mundo pode conseguir pasar ou saltar eses momentos, pero pode pasar de que de repente ti ahora te encontres dicindo, hostias, tú con esta persona que fixo esta canción que eu escoitei o que estaba nese momento, ou agora eu pensaba que non iba a subir a escenarios, estou subindo a escenarios Ou e incluso efectivamente, incluso máis, o sea, aparte de por estar coa propia persoa, senón por como efectivamente, de sentir un pouco de ledicia por ti, de pensar: "Joer, realmente querías estar nunha situación parecida a esta e estar cantando diante de xente ou mm, incluso cotizando o algo así, por, ¿sabes? Por esto, que quen me ia dicir, o sea, non sei, pero ou iso, ou nos ou subindo esta montaña que pensei que nunca ia subir, que me encanta subir montañas e eu que sei, que de verdade que non, pois ao final sen querelo unha persoa ou a vida te vai levar ali, porque sí, e vas poder ou morrer no camiño, pero tal cual. Mira, pero para ir poñendo un pouco o peche a oh, perdón. Só unha porque se non o digo, despois me vou arrepentir. Como canción tamén impresionante que lle debo un montón, Car Radio de 21 Pilots, que 21 Pilots é un grupo que adoro e en realidad me deixa un montón, porque, en fin, a ver, non solo hai unha, a realidade é que sempre hai máis. Hai pero realmente creo que se tivera que agora pensando e pasando por todas e tal, Car Radio, que ademais bueno, non sei se a coñeces ou así, pero a seguramente verdade sí, fala, polo título non me ven agora, pero seguramente sí que a escoitei, segurísimo. fala bastante é un pouco, o que falábamos do que para o que nos sirve a música, como que conta que, alguén lle roubou a radio do coche e agora só pode estar en silencio e iso é terrible. E É que e creo joder, esa canción, buf, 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 buf. que a vida sen música realmente, máis alá desto que falamos, non, que pode axudar en momentos, pero sen música en sí, o sea, sen unha banda sonora, mm, Buf, que terror. que No, aburrida terror, sería. O sea, non existe. Imagina ir ao supermercado e só escoitar o son este tétrico do frigorífico, e o en plan, e o pipí aí pip, da caixa que se escoite pip, en todo o supermercado, pip, e pip. todo buf, terrible. Ou, non sei, bueno, que cústame imaginar xa que se poida dar o cine sen música, Ir pero non sei, unha película ir sen ir no coche, mira, vou máis, ir no coche ca túa parexa, por exemplo, que acabas de discutir e volves, estás de vacacións en Cádiz e volves en coche de Cádiz e discutiche ca túa parexa e facer toda a viaxe Cádiz, Coruña ou Cádiz, Pontevedra ou Cádiz onde sexa, esos centros de kilómetros sen esa música que polo menos hai esa tensión da discusión, pero esa música que polo menos ti vas escoitando e diste, bueno, pero vou pensando na música, non vou pensando no problema que temos aquí, non? Por exemplo, sabes? tamén. Ou socializar, creo que tantas como antes usaban, quero dicir, agora imos a discoteca, antes ía de serán ou de foliada, bueno, agora tamén se fan de todo, ¿no? Pero quero dicir, ten un papel como moi importante no tema Mm, reproducción, tamén sí, incluso. é que, hostia. Ou estas noites de chorar, chorar absoluto e te tapas o corpo coa manta, pero a cabeza cos cascos. Uf, é que En se o fin. mundo, mira, o mundo sen música, ti máis eu non nos coñeceríamos, por exemplo.
E isto non Totalmente. estaría pasando. Entón, Bueno, a min gusta, sí, a min gustame imaginarme a existencia en xeral xa, uf, quero dicir, non coñecería tanta xente, de repente, agora que me, que que me que plantexas horrible, isto. que horrible. Mira, En fin. a outra vez que fixemos a conversa, non me lembro se te fixen as preguntas das preguntas da comida. Creo que sí, pero podes volver a facelas, que non, creo que non cambia. No, é que as vou facer igual, Sí, sí, a tope. o sea, sinceramente, me da igual que me des permiso o no, las voy a hacer igual. Vale, o sea, esta, ahora que non nos escoita nadie, esta é a miña canle e pregunto o que eu quero, aínda que ti me digas que non, vale? Nada máis. Xa está, é o que hai, e se non che gusta, é o que hai. Pois non respondo, Non pero como vou responder no, porque me gusta. é que como non respondas, ti máis eu vamos ter un problema moi grande. No, vouche facer as preguntas, como sempre digo, perdón á xente por explicalo isto moitas veces, pero estas preguntas son un estudio científico baseado en investigacións de moitas universidades, entre elas a de Santiago de Compostela, a Universidade de Carballo, que é unha universidade de Carballo que estudia isto, unha universidade en nun pobo que está entre León e Ponferrada, un pobo aí perdidiño, tamén esa universidade tamén fai o estudio, e por suposto a Universidade de Massachusetts, que tamén E a fixo. de mis cojones, Tamén, de mis cojones. e hai outra máis tamén, pero eso non se pode dicir porque queren manter a privacidade, pero é la de que te den por el culo. Pero non se pode dicir. Marcan, as túas respostas van marcar canto de psicópata eres. Se eres moi psicópata, pouco psicópata ou casi nada psicópata, porque todos temos un pouco de psicopatía. Cada vez estou Pois máis mira, o convencido. resultado non me deras na última conversa, así que Pois agora mira, que entón, curiosidade. isto está conectado, a túa voz vai pasar por unha serie de filtros aquí que van a analizar se dis a verdade e moitos factores para É moito. dar o resultado. Entón, a primeira pregunta, por exemplo, moi adecuada á hora que estamos. 9:17 da noite, neste momento que estamos grabando, acabamos a conversa dentro de 2 horas, porque isto dixen para ir rematando, pero quedan 2 horas de conversa, e ti non tes nada de cenar. E dis ti, joder, Ah, non pensei que cenar, non sei que facer, e empezas a abrir a nevera, ves a nevera e dis ti, hostia, só teño leite e un tomate ali podre que está pedindo auxilio, por favor, que o tires xa, que o tires á basura e acabes co seu sufrimiento, tes un pouco de leituga que quere irse co tomate xa a tomar viento, tes un yogur caducado, entón a leite é o único que podes coller. Empezas a abrir o armario e ti, joder, que leite sola, tal, empezas a abrir os armarios e tes Choco Crispies, tes aí uns cereales. ajá. Cenarías os cereales ca leite ou prefires irte pa cama sen comer nada e xa mañán desayunarás ou comerás para recuperar? Por favor, eu de feito, mm, adoito cear bastante cereais con leite. Igual é de persoa de 5 anos, pero si son. O sea, Veremos a ver si eso é de 5 anos ou é de psicópata ou que é. vale, é verdad, é verdad, é verdad, a ver os resultados de Vamos despois, a ver. pero sí, adoro o leite con cereais, almorzo, merenda, cea, todo, todo. Outra cena. Ti cenas pizza, vale? Ajá. Pides unhas pizzas, estás cos colegas, estás aí no estudio, tal, o que sexa, pides unhas pizzas, marchas de festa, vale? Vas a ver un concerto ou vas de festa por aí a tomar algo e tal, non sei que, bueno, tomas hidratación, si é con hielo deste que perjudica, porque o que perjudica, xente, sempre o direi, non é o alcohol, é o hielo que te botan no alcohol que é moi perjudicial, porque a auga conxelada provoca que Claro. as neuronas se conxelen, vale? Non é o tema. E ti, bueno, tomas unhas copiñas, tal, non sei que, e chegas 5 da mañán, 6 da mañán, 7, 8, a hora que sexa, e por ese xeo que provoca que estés así daquela maneira, tinky-winky un pouquiño, pois tes fame, non? Porque suele pasar de que ti chegas de festa e suele haber esa fame. Sobrouche pizza. Primeira pregunta. Esa pizza que sobrou desa noite a contemplas como posible comida para ese momento no que chegas de madrugada e tes tanto apetito que te comerías unha porta incluso? Por suposto que sí, por supostísimo que sí, por Vale. suposto. Como farías con esa pizza?
A quentarías ou a comerías fría? Eh... Se é rollo volvo de festa e estou de mañaneo, en plan vai haber vida social no salón ou algo así, non sei, aínda vas tardar en ir pa cama, incluso a requentaría no forno, porque eso está boísimo. E iso é un pracer que pode dar pereza, pero o ti de dentro de 10 minutos o agradece que flipas. Se non, se é como chego só a me vou meter en cama, moi posiblemente así tal cual está, pa dentro. Vale. Dentro, porque claro, hai que descartar ou confirmar todas as posibilidades. Dentro Ajá, desa opción de quentala, vale, pois ok, vale, vas quedarte imos que intentalo. vas quedarte aí, porque consideras, ou incluso, aínda que te vayas pa cama, pois a queres quentar. Tes eses minutiños Ok, nos que todavía o sí, corpo non te pide meterte na cama, porque todavía non te dá ok, todo voltas. sí, sí. Solo contemplas quentala no forno ou contemplas metela no microondas? No, a mí non me gusta a pizza recalentada de microondas, teño que dicir. Vale, Prefiro fría, creo, a requentada de microondas. vale, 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 Isto forno, unha cousa moi rápida, vale, está boísimo, perfecto. vale. Vamos con outra cousa que pode ser cena ou comida. Unha Ok, tortilla de patacas. ok. Tortilla de patacas, con cebola ou sin cebola? Eu creo, para empezar, das dúas formas maravillosamente. E de moitas outras. A tortilla Chorizo, por exemplo, riquísima en moitísimas formas, pero pemento, chorizo, sí, pemento, con pemento, con queixo. vale. Uf, que rica con queixo. Pero se teño que escoller con cebola, sen cebola, a secas, que se me pelean as fillas. Non violencia, Eh, por favor, non me sexades por Israel. favor, non violencia, rapazas. Em, Diría, con cebola. E se pode estar como caramelizada, mellor. Vale. Así dulzona. Importante, E pouco feita. aí va a Esa segunda era a pregunta, pregunta. vale. Se contemplabas a tortilla como mazacote, No, como por unha favor. que me puxeron a min en Vilalba, que pedín unha tortilla para desayunar, pedín unha tapa de tortilla, e era literalmente así de gorda e mazacote absoluto, Buf, que, buf. foi como, mm, na, ou estilo Betanzos, o sea, No, estilo Betanzos, estilo Betanzos. A ver, teño que dicir que ás veces teño agradecido o rollo tortilla mazacote cando é, por exemplo, pinchos ou cousas así, que no pelea, no pelearse, estarse quietas. por favor. Tamén ten narices unha Eh, cousa, que se estén peleando cando estou facendo preguntas para saber se ti eres unha psicópata, porque igual as xa, psicópatas é son como que está elas. máis que na tensión, é como que saben que se está Sí. cocendo un diagnóstico. Ah, pero sí, Anden en nerviosas. pinchos, vale, sí, en pinchos, feita, vale, Pero non, pero só en pinchos, só de paso a tortilla, pasada en pinchos. Si non, por favor, un pouco de seriedade. Sí, última pouco pregunta feito. culinaria. Mm, Ok, agora, solo podes vivir comendo unha única comida. Unha única comida que solo vas a, o sea, ti solo vas a comer nunha hora do día, ajá, vale? Y con esa ajá, comida ti vas a ter nutrientes para todo o día, ¿vale? O sea, pero ok, solo puedes elegir unha única comida. vale. Cal sería? Froita, sen dúbida. Que froita? Froita. Pero en xeral, Ten que ser unha só? unha sola. Ou Ai, dúas. no, Unha igual. ou dúas. Bueno, vale. É que pensei, buah, en plan porque non sei que a xente te doita dicir pratos concretos. Sí. Sí, Pero, non? pero, É que eu dixen Correa Froita, Macedonia. vale, no, no, Eh, vale, concepto Macedonia. Vale, vale, aceptado. concepto Macedonia, pero é que o concepto Macedonia incluso me dá algo de, bueno, sí, vale.
Pero sí, sí, no, Macedonia, Macedonia, calquera, absolutamente calquera. En plan, que nin me raya mesturar unas con outras, non sei que. A miña froita, uf, de absoluto pirra. Ademais, sempre, bueno, estamos máis 18 aquí, bueno, sempre o digo como que despois de festa ou despois de eh, fumar ou o que se, pareceme o mellor que se lle pode meter ao corpo, pareceme brutal. A xente anda con bollicaos, con chocolates, con cousas, Con kebabs. con kebabs. A ver, que tamén, que eu tamén o fago, sabes? Pero Sí, pero ser mellor a froita, eso é pero certo. pero a min me parece como un caramelo que sae da árbore, o sea, ademais tiene ese momento que necesitas e o que che pide o corpo é doce e auga. Mm. E é todo o que ten fruta. Doce e auga. E vitaminas. Ou sexa, é para o corpo boísimo e para a min para en plan, eu de iso, de estar como con monchis, tal, non sei se facerme pimplarme as galletas ou algo así, e de repente ter como uvas ou algo así, que é unha explosión de auga e azucre na túa boca. O sea, Vale, eu froita. vale. Antes de dar o resultado, teño que dicir que esta parte, de que acabas de falar da froita, hai unha persona que se chama Dietista Realista, que está en Twitter, tamén está en Instagram, que é dietista, e sempre insiste moito na froita, comer de Pois froita. mira, O sea que esta parte se ve a conversa, que sei que moitas conversas as ve, seguro que lle encanta, e se non era fan túa, xa vai a ser, porque pois coa da mira, froita xa vai maravilla. dicir, ves, unha persona que defende a froita. Agora Pois ben, sí, que intentei facelo, foi medio healthy, porque fixen así o disclaimer de despois de meterte cousas que non son sanas para o teu corpo. bueno, pero hai que compensar Pero o corpo. pero eso non o recomendamos, a Mira, froita sí. no, si hai que recomendar todo. É como cando eu fun ao gimnasio, cando eu sempre conto tamén, cando empecé a ir ao Dar o gimnasio, último a min trago. dicíame o monitor: "Se queres un resultado moi rápido e óptimo, tes que deixar a cerveza, tes que deixar non sei que", eu dixen: perdona, estoulle dando ao corpo gimnasio, estoulle dando deporte. Se despois pola noite quero lle dar 20 litros de cerveza, voullo dar. Por que? Porque o corpo ten que ter Dilo, o bo e o malo, porque senón, que mierda. No, hombre, que xa dilo, tal bastante cual, sí, sufrimos. sí, sí, sí. Entón, Moi necesario, menos mal, menos mal. é que eu sempre defenderei eso. Menos mal que dixiste ti. Sí, sí, Sempre defenderei, o realmente. sea, entendo que hai que ser sano, pero senón a vida sen algún vicio, que cojones? O sea, estoy así. No, e que todos eu máis que nada porque non me gusta ser despois, porque, en fin, ao final todo o sea, os vicios, estes en concreto son drogas e como que non me gusta sentirme responsable de igual recomendar unha droga, No, pero porque as drogas non deixan de ser drogas, pero, todos somos humanos, quero dicir, tampouco hai que e que efectivamente, e que non despois non non se pode ser perfecto, nin estar todo no, o día e despois hai unha cousa pero que a mí podríamos. me foi moita gracia, a xente, por exemplo, que critica o tabaco: "Oh, es que estás enganchado al tabaco, es unha droga, es malo, non sei que". Cierto, efectivamente, o tabaco, á larga pode provocar graves problemas nos pulmóns ou na gorxa ou non sei que. Perfecto, é cierto e hai estudios que o confirman. Pero esa mesma persona todos os días se mete 4 cervezas entre peito e espalda e o fin de semana non sei cantos cubatas. Ou a Sí, xente que fuma e lle di aos que beben: "Boa, es que non sei que, non sei canto". Ou os que toman os que critican a xente que fuma María ou X drogas ou tal, e eles se están metendo, por exemplo, todos os días 4 Monsters, que sí, non é unha droga efectivamente. como unha marihuana, pero é algo que o corpo tampouco lle está facendo nada ben porque estás metendo moita cafeína e moito azucre que te está jodendo. E eu sempre digo, meus, non demos leccións tampouco cando igual estás facendo cousas que ti consideras que son válidas e non son válidas. O que hai que ter claro é o alcohol é jodido, as drogas son jodidas, á larga todo pode provocar grandes problemas. Mira, o que hai que ter Sí. claro é eso, e se ti queres, o sea, se ti estás vendo, eu que sei, eu o que a mí se alguén me di, hostia, o alcohol é jodido, xa o sei. Xa, bueno, é que E realmente, o que como dicías ti do Monster e todo isto, hai moitas
moitas cousas que son droga que como a cafeína, que sostén no noso día a día e a sociedade na que vivimos e o noso modo de vida. Sin Cosas cafeína non sei como cosas que están moi non sei como andaría aceptadas xente. e son jodidas realmente, e como vas, se acepta como normal. Pero bueno, buah, Sí, bueno. isto daría para moito, que isto daría para moito. Pero bueno, vamos cos resultados. Vamos cos resultados. E, Eso, por favor. mm, Doctor, diagnostíqueme. o resultado é que eres pues eres buah, que é flipante isto, é ¿Qué? flipante, porque eres un 5% psicópata. ¡Oh! ¿Por qué? Y ahora voy a justificar la respuesta. Porque todos, como decía al principio, todos somos psicópatas. Todos tenemos as nosas taritas, todos temos as nosas cousas e todos somos, bueno, temos as nosas cousiñas aí mentales. Que nos, bueno, a cabeza, sabes así. Pero cal é a justificación de que ti non teñes un porcentaje moi alto? Primeiro, os cereales con leite son un manjar absoluto. É algo que pode Total. entrar pola mañán, ao mediodía, a media mañán, pola noite, incluso se pode comer, desayunar e cenar cereales con leite. Choca Crispies ou o que sexa. Completamente, completamente. Sí, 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 sí. Eso para empezar. Segundo, a pizza. Aquí gañaches moitos puntos. Por qué? Porque a pizza como comida para comer, valga a redundancia, cando chegas de festa, hai que comer así ou sí, primeiro, porque pagaches por ela e non se tira comida. Non se tira comida. Totalmente, Entón, eso totalmente. xa é importante. Despois dixeches dúas cousas moi importantes. A primeira, fría, porque entra de putísima madre e é un Boísima. placer. Sí, sí. E despois dixeches que aí eu empecéme a preocupar e o programa empezou a saltar, aquí empezou a saltar un alerta, alerta, porque Vale. dixeches quentala. Entón, hai unha cousa que entrar no forno está de puta madre, porque ti unha pizza no forno mantén máis ou menos a súa naturaleza ou a súa textura. Un pouquiño máis tostadiña, un pouquiño máis crujiente, pero mantén a súa textura. E Xusto, tal gañaches cual. moitos puntos ou perdiches puntos de psicopatía, como se quira ver, no momento no que ti dixeches non ao microondas, porque non hai ningún tipo de posibilidade de que a pizza se poida comer no microondas. É absolutamente Gracias. imposible que eso se faga, porque ti pasas de unha pizza que igual estaba crujientísima e maravillosa a unha pizza que é chicle. Eu se quero comer chicle, como chicle. Literal, literalmente, sí. Sí, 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 sí. E despois, a Estás tortilla. destrozando a pizza. Eu cada vez estou máis convencido de que a xente que é unha radical que a tortilla de cebola, con cebola ou sin cebola son o puto demonio. Porque unha tortilla con cebola ben feita é unha auténtica maravilla. O complemento con chourizo ou sobre todo con queixo, que maravilla que coixes a tortilla e o queixo Bof. fundidiño que cae por aí. Eso é un placer absoluto. E despois, tamén, a tortilla ten que estar pouco feita. Podes Sí, aceptar nun pincho porque, bueno, comes un pinchiño, tal, para que non se te desfaga toda, que este un pouco pasada, vale, perfecto. Pero a tortilla ten que estar pouco feita. Ai, é total. que vou coger salmonelosis. Da igual, vas coller oito enfermidades pola noite, máis te dá. Pois unha máis. Total, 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 total. E despois, Y con sal, bastante salada, me gusta. importante tamén, que eso non o pregunto, ves, teño que preguntar pola sal. No, Se pero mete sal ou non. é que o sea, estaba pensando nas tortillas a tita, por exemplo, tamén. Hostia, que cuidado a sal. Moi ricas. Ese estilo de tortilla. E Sí, despois, continúa, perdón. o da froita, este a que, bueno, non son tantos puntos, pero a min quen di, a min é o estudio, claro, porque estou, como dicía, hai moitos Mm, estudios, non é que sexa eu. claro, Eh, claro. quen di unha comida que é ultra elaborada de Dios, é que non sei que hai que cociñar 50 horas, mira, meu, no. O sea, a comida, se ti podes elegir unha comida, ten que ser pizza, unha hamburguesa moi básica, nada destas moderneces que hai agora. Froita, unha macedonia, cortas a froita, pum pum, aí a comer Literal. de puta madre. Uns espaguetis, uns macarróns, estas cousas que son moi básicas, pero que son maravillosas, non? Ai, Para hacer eso. esferificación de non sei que. Tomar No, polo cu. no, un pato a la No, naranja, vete tomar por saco. frito No, en non te vas a poñer a cociñar crepúsculo. eso. No, vas a poñer o básico. Eso é así. O sea que por esto tienes un 5% psicópata, o cal me alegra porque cando alguén é máis do 50% psicópata, non publico a conversa.
Nada máis. Eh, hai un caso, No, no, tú a canles, paréceme eu son así, eu paréceme no, perfecto. é que, Aquí dixo un discurso vai dicir poñer un exemplo moi heavy porque eso non iba a pasar, iba a dicir, dixo un discurso facha e está publicado, no, os cojones, o discurso facha xa non acabo a conversa. Pero dixo, por peor. exemplo, tema futbolístico que a mí me toca moito, dixo un ala celta nunha canle dun deportivista como son eu. Pode acepto que a xente diga que é do Celta de Vigo, sendo un equipo de mierda como é o Celta de Vigo, que se salvaron. Mira, vos salvades porque hai equipos de mierda. Pero acepto que a xente diga que é do Celta de Vigo, non pasa nada. Ora, que diga que a pizza se pode comer no microondas, por exemplo, No. eso sí que no. Eso Hai sí que no. límites nesta vida. Eso sí que no. Bueno, Ash, eh, vamos a ir deixando por aquí. Van 2 horiñas 10, poderíamos seguir moito máis tempo. Creo que superamos o tempo da primeira. Creo que a primeira non estivemos Sí. tanto tempo, E iso que con problemas de por medio e todo isto. porque, aparte, hoxe acabo de romper agora teño un un mantra en canto ás conversas, porque a min mólame as conversas longas, mólame as conversas se son 3 horas de conversa, pois chegar a 3 horas, é moi pesado xa 3 horas para que a xente poida igual escoitar. Estou tentando facelas de 1 hora, hora e cuarto, porque é o tempo que en teoría é máis fácil que a xente poida ver unha conversa enteira, sen máis seguida, sen tela que ver en varios días, pero no teu caso, quería que fose unha conversa de 2 horas, ou Ai! que non tivésemos tanto, limitación temporal, puidendo estar os dous moito tempo falando. Por que? Mm. Porque a min o da primeira conversa jodeume moito que houbese tantos problemas técnicos. Jodeume porque a min o de poñerme a cortar, editar, tal, dame unha pereza da hostia e o tempo tampouco teño como para poder facelo ben. Eran tantos cortes e tantas cousas que para que quedase en condicións que fose fácil de ver, porque se fose auditiva, se fose solo o formato Spotify e demais, bueno, igual non se nota tanto. Sendo visual, a verdade é que quedaba jodida de Sí. ver, porque, claro, cando volvíamos a falar non quedaba ben para poder cortar o anterior, o novo era complicado. Entón, quería que tivésemos tempo de que falases. E aínda que é certo que nesta ocasión non nos centramos tanto en moitos temas que daquela falamos, que houve outros temas Ai, é verdade. Sí, sí, houve sí. outros temas que non falamos, pero quería que fose tamén a oportunidade de falar e que te expresases e contases a túa forma de ver cousas ou deses entender a túa forma de ser, porque máis alá de como podas ser como artista, eres unha persona que xa daquelas me gañaches moito máis e quería que tivese esa posibilidade de que a xente, pois, en que pois, se non saliron temas que saíron daquela vez, pois non saliron, porque a verdade, como dicía, o sea, eu aquí podo dicir, o sea, o que teña apuntado era comezos, futuro, Leria, Premios Martin Kodaks, temas publicados, comidas, e tiña preguntado tamén influencias. Que influencias non te preguntei. Oh, pues Mira, mira. influencias. Porque xa Queres que sí, tire unhas influencias? porque xa que teño aquí apuntado, pois para facerlle checa a todo, sabes? Xa que teño estas cousas Vale, guai. apuntadas. O sea, xente, oh, que bonita me estaba quedando a despedida. Xa está, non vai a despedida. No, Influencias. non era, non era. Ah, parecía que sí. No, eu dixen que quedaban 2 Era horas. Ai, a xente, oh, menos mal rematou. No, non rematou. Ai, influencias. No, aínda Que uns 10 minutinhos claro máis. que No, pero pois, influencias. Mira, fai nada estiven, nun concerto seu flipoume moitísimo, pero vaya, que me fixen notas e todo. Que xa era influencia de antes, vaya, pero Mahmood, xa o mm, recoñecidísimo deles. que me deu pena non poder ir ao Eh, concerto. buah, buah, xa ves, además ti non te perdes Ese creo que me coincidía concertos. con Que algo, me que foi? parece, pero ou non tiña entrada ou algo así. Pois agotaran, as entradas agotaron rapidísimo, o sea, aquilo foi unha locura. Sí, eu levaba con esta entrada dende o prepandemia, bueno, non sei, ou igual pospandemia, pero pouco despois, Mm. vaya, nesta desescalada e tal. Pero sí, levaba con esa entrada bastante tempo. Mahmood adoro, adoro como ademais lémbrame, últimamente o estou vendo con unha ollada bastante creo que ten un aire a esta onda
neotradi que está vendo aquí, como de Mm, tradi, urbano e tal, como el ten ascendencia exipcia, bueno, pois sí, acaba tendo unhas mesturas nos temas moi curiosas, que me flipan. Despois, 21 Pilots, a verdade, tamén, que é un grupo de dúas persoas, un batería e outra persoa que produce, toca baixo, teclas e compón. Sobre todo é o meu letrista favorito. O considero como o meu pai en escribir cancións, a Taylor Joseph. Sí, eu creo que igual a Xnico tamén e Chabela. Chabela Vargas sempre xuntas. buah, a de Chabela sí que me chama a atención. Sí Sí, que me parece máis curiosa. pois adoro. A verdade acompañoume, ensinoume o meu pai, como o meu pai me ensinou a un montón de cousas que foron super, o sea, que eu lembro agora así de tamén que me ensinara meu pai ensinoume Pink Floyd, regaloume toda a súa discografía descargada por el. Foi un dos regalos máis bonitos que me fixeron na vida, pensar no meu pai descargando esas cancións e facendo as carátulas, así. Artista, el é un artista tamén. Non o sabe, pero sí. Qué guai. Em, David Bowie, Queen, e Chabela, moita Chabela me puxo o meu pai. E ademais me dicía unha cousa que sempre me consolou un montón. El me dicía, Chabela non canta, Chabela chora, pero eso é que ao que fai especial. Guau, E hostia. bastante verdade, porque Chabela, sobre todo chegada a unha idade, Chabela non daba certas notas, nin é unha persoa que destaque porque ten unha técnica super pulida, pero expresa que é unha pasada, é unha pasada. Guau. Buah, é que, buah, que definición máis maravillosa. Sí, verdade? Sí Hostia. que é bastante deulle, non sei se é seu ou escoitaría por aí, pero Claro, lle deu bastante no se clavo. se Chabela non canta, Chabela chora e eso é, vaya. dende hoxe, sabes que estos míticos memes que aparecen de frases que de personajes históricos que non dixeron eles, e se fai o meme. Pois dende hoxe, como se chama tu pai? Carlos Pois Rodríguez. dende hoxe vai aparecer a frase e abaixo Carlos. O sea, xa está. Se foi de outra persona, que le jodan a frase a partir de agora é propiedade de Carlos. Punto. Non hai máis. Era máis. Xa está, é o que hai. O sea, é así. Porque me parece unha definición maravillosa. O sea, me encanta. Me encanta. Mira, Que te guai. tiveses que recomendar algún artista. E vouche pedir mínimo dous. Vouche Ok. pedir, no, tres. Vouche pedir tres. Oh. Sí, no, a este paso vouche pedir que me recomendes 50. No, pero eu canto máis mellor, a verdad, porque sempre me pasa ao revés, Pois, que me dis: "Dime vale, unha canción que non sei que", e eu: mínimo tres, un de cada, Vale. pero me podes recomendar os que ti consideres, porque como todavía quedan 2 horas de conversa, pois temos tempo suficiente. Perfecto. Sí. Un artista ou artistas de aquí de Galicia, poden ser Ok. alguén coñecido que xa te están coñecido por todos, que ti queres que a xente escoite porque consideras que son ultra maravillosos e teñen que ter moito máis éxito do que xa poden estar tendo. Un artista a nivel España que te poida estar chamando a atención e Ok. un ou varios artistas ou grupos a nivel internacional que digas ti, xente, é que isto tedes que escoitalo porque vos vai a volar a cabeza. Sexan, o digo, coñecidos ou xente que sexa menos coñecida, pero que ti queres que cheguen ao público. Vale. Un de cada? Un ou varios, ou varios. Sí, sí. Vale, Sí, vale, no, no. vale, vale, vale. Dixen un por se quería solo dicir un, pero se ti consideras que queres dicir 5 ou 6 de cada, solta aí Vale, a lista de nomes e pa diante. vale. Pois, empezo por acá. Adoro, de feito, encantaríame traballar ou facer algo con el, porque adoro, o que fai. Non nos coñecemos, non teño prazer aínda. Cernadas. Non sei se xa Mm. escoitache cousiñas.
Pois adoro o traballo de Cernadas. De feito, repito, non nos coñecemos, está escoitando isto igual un pouco raro, pero eu incluso chegar a dicir, rollo así como para eu chegar a dicir en plan de: "Buah, se eu fora a Eurovisión nalgún momento da miña vida", que bueno, agora xa se me sacaron as ganas, non? Pero se eu fora a Eurovisión, encantaríame que fora con este pavo, porque adoro como produce, adoro como produce e pola idea que eu tiña, non? Pero sí. Eh, eh, quero pensar máis, pero non me quero eternizar. Así que se me saíu Cernadas así tan No, directamente, como queiras, o sea, eternizar. eh, repito, levamos 2 horas 19 e 57 segundos agora mismo. xa, sí, Máis chegados a este eterno que punto, isto se tampouco chegaste vai ata aquí pasar xa nada. xa sí. O sea, que máis dá? O sea, que son 4 horas. Pois son 4 horas, xa está. Que lle facemos? Pois pa diante. Pois é que estou É jodido, realmente. O sea, me refiro porque pa recomendar artistas ou tal, é complicado moitas veces de porque que recomendas? Porque claro, que dis agora? Unhas fillas, por exemplo, ou tal. Hostia, é obvia. o fácil, claro, me refiro, lóxicamente vas a recomendar a fillas. Quen non vai a recomendar a fillas? Neniños, o sea, Efectivamente. é Eu lóxico. ia recomendar tamén a Mondra aquí, pero como non fai falla que vos recomende a Mondra, non? No, O sexa pero bueno, oye, igual hai alguén que non coñece a Mondra. Ostras, Ten un pois problema moi pois grande se non estás coñece a tardando, Mondra, pero bueno. Tamén ten estás un problema tardando. moi grande se non te Mondra, por coñecían ata favor, o día fai de o hoxe. favor. O que? Que teñen un problema moi grande se non te coñecían ata o día de hoxe. O sea, tamén é un problema moi grande para esa xente. Pero, no caso de Mondra, joder, está en todos os lados xa, empeza a estar tamén aí moi presente en todos os sitios, o sea que hai que coñecer. Pero bueno, Sí, o sea, sí. o deixamos en Cernadas? O podemos deixar en Cernadas, sí. Vale. Así vou dicindo un de cada e non me vou rayando. Nivel En España? en nivel España, em, Alba Reche, creo. Alba Ujú. Reche adoro. Gústame moito e ademais síntome bastante identificada con ela en moitas cousas. Moitas veces que a vin falar a clase de iniciativas que ten un podcast moi chulo que se Mm. chama Laura, e como leva e como fala das cousas aí, pois non M- sei, que Moi infravalorada, creo eu. totalmente, totalmente. Eu creo que sí, a verdade. Eu creo que sí. Creo Que que Natalia tamén Natalia, por exemplo, tamén agora pensei nela porque, bueno, compartiron a edición de OT e todo isto e Natalia como que vai parece que vai como tendo máis recoñecemento ou así. ostras, eu Tamén adoro Natalia, pero eu pero teño como un punto por Alba Reche, adoro, a súa música me chega moito. eu quero ver a Alba en directo, non a puiden ver. A Natalia a puiden ver no Caudal. Eu teño un rapaz que sigo en Twitter, bueno, un coñecido destes que coñeces a través da música, que o tipo cada pouco é Natalia, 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 pum, pum, escoitade, Natalia, escoitade, pum, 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 pum. E houve un momento que dudaba entre, buah, meu, que peso estás sendo? E o outro pouco era, joder, se o tipo insiste tanto, coño, por algo será, me refiro, algo ten para Xa, que este non lle dé medo a aburrir a xente porque tal. E cando a vi no Caudal, que vale que este tipo de artistas me mola máis poder velos en salas, pero a vi no Caudal e dixen, wow, agora entendo, e iso que tivo uns problemas técnicos e fallou un pouquiño o sonido e tal, pero dixen, wow, agora entendo por que esta persona está sendo tan pesado con ela, porque o directo seu que é unha guai. maravilla. Foi top, foi top. E con Alba teño ganas de se me coincide poder ver un directo seu, porque ten que estar Pois guai. sí, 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 a verdade sí. A mí pásame ao revés, non vin a Natalia, teño ganas, de feito igual últimamente por minutos de escoita, igual teño máis de Natalia agora que de Alba, o sea, sí, últimamente. Pero non a vin en directo, Natalia. A Alba tivo agasalláronme unha entradiña,
para ir vela en Vigo hai un ano ou algo máis, non sei. E foi moi chuli, foi moi chuli. Internacional? Sí, internacional, pois, mm, como é recomendación, bueno, sí, como é recomendación creo que vou recomendar Mahmood porque é un tío que igual coñece moita xente, porque podería meter, o sea, como antes dicía de que me influenciaba un montón 21 Pilots ou Bring Me the Horizon ou así, pero que igual eh, eh, a ver, sí, os recomendo, Sí, pero pero igual igual entendo que pode ser igual deses. menos digeribles ou así. No, Que? y de igual deses o menos coñecido dentro de ser coñecido, eu creo que pode ser Mahmood, que igual a xente se Sí. quedou con Mahmood Por Eurovisivo favor, con. escoitade Gueto Limpo. Gueto Limpo é un álbum impresionante, que tamén podo dicir que cambiou a miña química cerebral fácil. Ou sexa, Pois, Gueto Limpo un álbum impresionante e Neileti Deli Altri, que é o último álbum que sacou, tamén está moi moi ben. Pero, Gueto Limpo, se tivera que recomendar algo en concreto de Mahmood tamén, Gueto Limpo, pois, albumazo. xente, temos deberes. O sea, Sí. acaba de dar tres artistas aparte distintos, mola porque hai diferencias, está guai. Temos xa tres artistas que se non coñeces, que non sabedes nada, hai que coñecelos, é obligatorio. Moi boas Por favor. recomendacións, teño que dicir, moi boas Oh. recomendacións. Mólame porque escapaches do máis fácil e escapaches que se nota dunha forma natural de te viñeron eses nomes e saíron, o sea que Sí. moi guai, moi guai, moi guai. Que ben. Pois agora sí que está os 4 cousas que eu tiña aquí apuntadas Ala, chequeadas, o caralho. como te dixen da outra vez, esta é a túa casa, a despedida bonita, xente, ide para atrás se non te Aspiro a acordades. ir, temos que a seguinte conversa podíamos facela xa como in situ. É que o meu obxectivo para setembro, o que pasa é que agora se me rompeu o ordenador portátil, eu teño un portátil, e se me jodeu a pantalla, xa non é portátil, porque como o mova, se me jode todo. Entón, a miña idea para setembro, xentes de se traballades en empresas de informática ou se considerades facerme unha aportación económica, estou buscando cartos para comprarme un novo ordenador portátil, vale? E estuve buscando cartos, que era o que eu quería para setembro, de un par de cámaras guapas e outro micro. Teño dous, pero quero outro micro máis para poder moverme ou que os artistas se poidan mover a un punto intermedio nun local ou nalgún sitio onde poder gravalo, porque en setembro realmente me molaría pasar de facelas Que bo. virtuales a intentar facer mínimo unha das do mes que sexa presencial e de outra forma. O sea, que a seguinte Buah, ten que ser. E si non que pode guai, que ser, guai. e se non podo mover o ordenador, pois te ves aquí ao meu estudio e despois Eso. cenamos os cereales, unha pizza, nos vamos de festa e Efectivamente, comemos a pizza. efectivamente, sí, por favor. Que tamén pode ser. Pero sí que ten que haber unha seguinte parte, unha terceira ou segunda, pública, cando vayas a presentar algo, cando teñes canción para publicar, cando teñes calquera cousa que anunciar, porque xa te digo, esta é a túa casa, e si algo me Moitas mola grazas. desto, mola meter moita xente. Pero a xente que quero que repita si ou si é xente que é auténtica e xente da cal, como a ti hoxe, se pode falar de todo, sen ningún tipo de problemas, e que non ten medo a dicir nada ou a mostrarse vulnerable ou a mostrarse forte ou a mostrarse como lle sale nese momento. E ti me dicías, comentabas durante a conversa, o feito de bueno, que a veces non me vendo ben ou non sei que e oye, o que dicía antes, eu igual non sei de marketing musical, eu non sei o que debe dicirse ou o que non, pero o que sí sei é que eu cada vez, e o falaba onte tamén con esa persoa que comentaba no concerto, eu cada vez son máis fan ou preciso máis proxectos de xente que sexa real, que faga cousas distintas, pero que sexa real, porque ao final xente que é un produto e que está que a súa forma de comunicarse nas entrevistas, no escenario ou públicamente nas súas redes, que está
estudiada porque hai que ser así, porque tens que mostrarte desta maneira, porque non sei que. Non, mira, a mí me mola unha persona que sexa real. E se alguén nunha conversa decide mostrarse ou non falar tanto da música ou non venderse como eu son a hostia porque a miña música é a hostia, e o que quere dicir é pois eu estaba nos premios Martín Codas e eu de verdade que pensaba que non tiña que estar. Pois mira, chico, me parece perfecto porque se é o que pensas, é o que pensas. E a min me vai facer que interesarme máis desa maneira. O sea que chapó por ti de verdade e se solo por eso tens que volver outra vez. O sea, é o que ten que ser. Jo, moitísimas grazas, de verdade. Eu encantada sempre de estar aquí. Vamos, de falar contigo paso genial, de verdade. Xente, atentos ás redes para saber os seus concertos, a súa música nova, atentos ás miñas redes para saber cando vai a volver, cando vai a haber novas conversas. Véñense nomes moi chulos, véñense nomes de xente que quero que coñezades e descubrades, porque hai algúns eu creo que non os coñeces porque hai xente que vai pasar por aquí en próximas semanas que non ten cousas publicadas e quero que saibades o que están a facer. Queda pouco para que remate a tempada antes de que chegue o verán de festivales, aínda que en verán xa vos adianto que vai a haber moita acción na canle, xa vos adianto que a canle non vai a quedar parada, pero as conversas sí que vai a reducirse o número porque, bueno, outro momento. E de verdade, dadelle cariño ás nos concertos, nas redes, en todo o que faga, dadelle unha oportunidade para escoitar polo menos unha vez ou dúas o que fai. E nada, que me podo seguir aquí falando moito tempo, que gracias a todos por ter. Se alguén chegou ata aquí, se alguén chegou ata aquí e viu toda a conversa, aínda que fose en 5 meses, pero que alguén chegou ata aquí e me pode demostrar, porque lle vou facer preguntas. Isto que bueno, por que me quento? Despois non sei que, Hostia, se chegache de aquí, se vamos, chegaste ata aquí e despois párame pola rúa que te debo un stí polo menos. eu iba a dicir unha caña, ves, pero tires máis Xurao, sana, tires de froita, claro, un Nestí, perfecto. Tines ti e unha caña. Se demostra con varias preguntas que lle fagamos que viu toda a conversa, ten pagado un Nestí por ti e unha caña por min, Total, pero de porque verdade, chapó no fucking absoluto. joke. Chapó Sí, absoluto. sí, sí, E sí, isto sí, queda sí, sí. grabado. Isto queda Sí, sí, grabado. sí, sí, sí. Ante notario, de verdade, un plan de verdade, de verdade, de verdade. Sí, Así sí. que, xete, bicos moi grandes de verdade e vémonos na próxima conversa. Chao, chao.